O primer punto do día é a aprobación da ata da sesión plenaria do 21 de xaneiro de 2021. Alguén quere facer algunha alegación? Non? Votamos a ata da sesión plenaria do 21 de xaneiro de 2021. Votos a favor? Vale, moitas gracias. Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. O segundo punto do día, aprobación da ata da sesión plenaria do 3 de febreiro de 2021. Alguna alegación? Pasamos a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Punto número 3, aprobación da ata da sesión plenaria do 11 de marzo de 2021. Alguna alegación? Non? Pasamos ás votacións. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, e o expediente 3843/2019, toma de posesión do concelleiro don José Antonio García Castro. Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Boiro con lealtade ao Rei e respetar e facer respetar a Constitución como norma fundamental do Estado e do Estatuto de Autonomía de Galicia. Bueno, don Antonio, benvido e bueno, aquí estamos para que vostede necesite. Moi bien. Mire, o que vamos a, se os parece agora, ler unha das declaracións institucionales. Acabamos de firmar todos os grupos da Corporación Municipal unha declaración institucional en apoio a Gealsa. Se vos parece, a lemos. Os grupos que conforman a Corporación Municipal no Concello de Boiro presentan a seguinte declaración institucional ao Pleno da Corporación do Concello de Boiro sobre os acontecementos ocorridos na fin de semana nunha nave da empresa Gealse para a súa valoración e aprobación se procede. Un concello está formado polo sentir e o facer de moitas entidades, a súa cidadanía, o seu ámbito territorial, a xestión e a administración local e as súas fontes de prosperidade económica son, entre moitas outras cousas, piares fundamentais sobre os que construir un futuro común. O pasado fin de semana, un deses piares sufriu un dano importante, un dano que sentimos todas as persoas que formamos parte desta comunidade. Por un lado, o dano material que afectou as instalacións da empresa Gealsa ten no lugar do Bodión, debido ao incendio producido nas mesmas e que de xeito inutilizounos unha boa parte destas instalacións. E, por outro lado, un dano emocional para tantos traballadores, veciños e veciñas, empresas auxiliares, para os que esta industria é parte fundamental do seu medio de vida e do futuro das súas familias. Vivíronse momentos angustiosos ante a temeridade de que o lume acabase con tantos anos de emprendemento e o esforzo de tantas persoas. Gracias á rápida resposta que se artellou dende as distintas administracións con responsabilidade ante este tipo de acontecementos, gracias aos medios que se mobilizaron en gran medida
para traballar na extinción do lume e, sobre todo, gracias aos profesionais que forman parte dos equipos de emerxencias e das forzas e corpos de seguridade. A día de hoxe non temos que lamentar danos persoais nin a total pérdida das instalacións da industria, polo que podemos comenzar a falar de recuperación da mesma. Dende a Corporación de Boiro, queremos agradecer o traballo dos equipos de extinción e de emerxencias, das empresas auxiliares e dos veciños e veciñas que participaron nas labores de extinción. Agradecer tamén ás distintas administracións a posta a disposición de todos os medios cos que se podía contar para poder controlar o lume. Queremos tamén poñernos a disposición da dirección da empresa e de todos os seus traballadores e traballadoras para facilitar na medida do posible a reconstrucción das instalacións e a pronta continuidade do proceso industrial que levan a cabo para que, canto antes, volva a ser o motor de prosperidade que axuda a medrar o noso pobo. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 5 e o expediente 1125/2020, incoación do expediente de excepción da Escola Unitaria de Escarabote das vivendas dos mestres de Praia Xardín. Primer turno de intervención. Don Antonio. Agora xa me perdí, agora como cambiamos. O segundo. Sí, ten a palabra. Vamos ao 5, non? O das vivendas baleiras. Sí, 5, sí. Ben, pois que se desafecten as vivendas dos mestres e as escolas unitarias que temos no noso concello e que se rehabiliten para convertirse en vivenda social é unha demanda histórica do BNG. Como sabedes, xa na anterior legislatura o BNG presentou unha moción a pleno que creo recordar que foi aprobada por unanimidade. Dende aquela, os únicos pasos que se deron foi que o Concello de Boiro se adheriu ao programa de vivendas baleiras da Xunta, pero lamentablemente a cousa quedou aí, non se fixo nada máis. Entón, claro, non houve ninguna iniciativa a maiores para que estas vivendas baleiras e estas escolas unitarias fosen unha realidade e se convertisen en vivendas sociais. Ademais de solicitalo na anterior legislatura a través dunha moción, pois é algo que tamén o BNG leva no seu programa e, de feito, foi ademais unha das propostas que o grupo do BNG lle fixo ao actual goberno do PSOE para o orzamento que, en teoría, ian a presentar para este ano. Entón, para convertir as vivendas dos mestres e as unitarias en vivendas sociais, un dos pasos necesarios que hai que dar precisamente é esta desafección para o cambio de uso. Por fin, ven algo a pleno que indica que nun futuro próximo pois esas vivendas baleiras van a ser vivendas sociais por fin que se van a destinar a vivendas sociais e que van a ser unha realidade. Entón, por todo argumentado, por ser xa unha demanda histórica do BNG e unha aposta nosa para que no noso municipio existan dunha vez vivendas de alugueiro social, pois evidentemente imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz. Ten a palabra. Dar a benvida ao novo concelleiro, xa non son o máis novo, bueno, máis novo sí, pero non nesta corporación. Benvido. Destinar as vivendas dos mestres conseguir certificados do Instituto Galego e do mesmo xeito facer todos os informes técnicos e arquitectónicos que son moi específicos tanto para as vivendas que hai, por exemplo, en Praia Xardín como das unitarias. De algunhas delas xa vemos xa porque xa informaron os arquitectos que non se van a poder destinar a vivendas sociais nin en algún outro uso porque están en mal estado. De feito, temos que falar xa de ruílas. O que fixemos foi buscar toda a información, as últimas
desafectacións foron as de Triñán, Sar, Campo de San Roque, tamén de Cespón. Como tiñamos algunha dúbida sobre cales habían desafectado antes, solicitamos sino que nos informase de cales estaban xa desafectadas e entre ese listado que nos deron non aparecían nin as vivendas dos mestres que están en fronte do CEI Praia e Xardín, a Casa de Costas, que todos conocemos como Casa de Costas, que está fronte ao CEI da Bote. Había certas dúbidas e de feito a Xunta tamén tiña certas dúbidas de cales eran, se eran as do Porto ou se eran as de carretera xeral. Entonces, como xa facíamos este trámite nas vivendas dos mestres de Praia e Xardín e a Casa de Costas, pois engadimos tamén para ratificar, en este caso, as vivendas sociais da carretera, as unitarias da carretera xeral de Escarabate. Este punto, con este trámite, no Real Decreto 1986, 1332 do 1986, resolver a desafectación é preciso que se envíe, neste caso, adoptado por este pleno, iniciar, remitimoslo, e iso volve o uso que llevamos dar. Pode ser patrimonial, pode ser social ou pode ser as que ainda quedan, saber simplemente se se pode destinar a outros usos. Consta no expediente, máis solicitamos o voto favorable para poder resolver. Gracias. Muchas gracias, señor Treus. Señor Díaz, en primera intervención. Segunda. Señor Muñiz, segunda intervención. Sí. Gracias. Boas tardes a todos e todas. Benvido, Antonio. Desexoche moitos éxitos. Bueno, dado que a día de hoxe non se informou de cales son o fin ao que se van a destinar estas vivendas, estas infraestructuras, únicamente coñezo, sí, a proposta do BNG de convertilas en vivendas sociais. Eu, aínda entendendo que é unha opción, considero que non é a mellor das posibles, porque eu entendo que realmente existe a posibilidade de poñelas a rendir, existe a posibilidade de que con esas infraestructuras se poña en marcha algún motor económico, nos propuxemos algún, se poña en marcha algún motor de emprego, e de esta maneira pois posibilitar que aquelas persoas ás que llevamos a ter que dar unha vivenda porque non teñen medios para poder afrontar un alugueiro ou unha adquisición, non teñan que verse na situación indigna de recurrir á beneficencia municipal para dispoñer de unha casa. O que nos parece máis normal, porque ademais no momento en que se lles otorgue unha vivenda, esa infraestructura deixou de rendir, cumple unha labor social, sin ningunha duda. Pero nos entendemos que o Concello non pode estar para resolver os problemas desta maneira, senón que o que temos que darlle son ferramentas aos cidadáns para que, polos seus propios medios e da maneira máis digna posible, e senón invito vos a calquera de vos que vos poñades no lugar de alguén o que lle ofrecen ou unha vivenda social ou ben un traballo co que poderá pagar a súa propia vivenda donde queira, e a ver que é o que lexides. Entón, nos entendemos e pedimos, ademais, que se teña en consideración esta proposta. É dicir, que se estudie, insisto, nos fixemos propostas ao respecto no noso programa, creo que son de todos conocidos.
o conocidas. Logo, en calquer caso, non temos inconveniente en volver a plantexalas, esas ou outras. Non teñen por que ser as nosas. Pero o que si digo e do que se trata é de poñer a rendir os bens municipais para que sean xeneradores de emprego e non se tiña que chegar á situación de ter que acudir ao rescate de ningunha familia porque non teñen un posto de traballo e o Concello non é quen de crealo. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio García. Sí, o segundo turno. Ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Gracias pola benvida a todos vos. E, bueno, nada, decir que, sí, estou de acordo ca desafección destes inmuebles e que se lle busque, bueno, a mellor utilidade para eles, non? Nada, pouco máis. Que estamos de acordo. Vale, moitas gracias, señor Antonio. Señora Torrado, ten a palabra. Sí, pois, boa tarde a todos e a todas. Benvido a un escarboteiro máis a esta corporación municipal. Estamos falando precisamente da desafectación das escolas das escolas unitarias de Escarabote e as escolas dos mestres, coñecidas como escolas dos mestres de Praia Xardín. Efectivamente, nós durante moito tempo, xa tamén na pasada legislatura, incluso coñecendo perfectamente o programa que se abrira en aquel momento na Xunta de Galicia de poñer fondos á hora de rehabilitar este tipo de espacios que estaban en desuso e que efectivamente podían ser disponibles para aquelas persoas que o requeriran como a través dunha vivenda social, que eu tampouco non falo de esmola, como están apuntando algún compañeiro da Corporación Municipal, das persoas que teñen que acceder a este tipo de vivendas, sino que falo sempre dun dereito que teñen os veciños e as veciñas do noso Concello a dispor dun parque público de vivendas sociais no noso Concello. E que mellor que existindo instalacións que neste momento están en desuso, que non teñen actividade, pois poñela en marcha proxectos que permitan habilitar espacios para algo tan necesario e imprescindible como é a vivenda, non? E xa dicíanos na pasada legislatura tamén, trouxemos mocións nese sentido, tamén xa coñecíamos e impulsamos propostas que iban nesa dirección, en canto a utilizar recursos públicos para poñer en valor estas instalacións e, en concreto, tamén volvemos a reiterar esta necesidade tamén cando lle trasladamos ao Partido Socialista as nosas propostas para o orzamento do ano 2021, que xa non sei se cambiálo e poñer propostas de orzamento para o ano 2022, porque a este paso penso que aínda estaremos máis cerca do 2022 que deste ano 2021. E, efectivamente, no punto 7º deste proposta que lle trasladamos ao Executivo Municipal, falábamos en concreto das vivendas sociais con habilitación de espacios culturais tamén, e en concreto falábamos de espazos para a música relacionados en concreto cas escolas dos mestres que están en Praia Xardín. Por qué? Porque tamén somos coñecedores nesta corporación que a actividade musical no noso Concello necesita máis espazos, que sabedes e sodes coñecedores de que por parte da Escola Municipal e da Banda Municipal necesita espazo para desenvolver a súa actividade cultural, e a verdade é que pensábamos, e así tamén o trasladábamos no noso programa electoral, e así o trasladábamos nesta proposta que lle facíamos ao Partido Socialista agora no Goberno, críamos que o estar ao carón precisamente da Escola de Praia Xardín e da Escola do Santa Baia podía ser un espacio bo para que os baixos desas vivendas sociais podan ser utilizadas para a actividade musical, que neste momento, como sabemos, hai unha necesidade do noso Concello de ter espazos para esta actividade. E tamén, como son de Escarabote, e coñezo ben tamén as necesidades que hai na parroquia de Lampón, tamén penso que as escolas unitarias que están aí na estrada
na estrada principal de Escarabote. En Escarabotiño tamén creo que sería importante que, ademais de poder poñer ou darlle un uso de vivenda social, tamén habilitar espacio para os nenos e as nenas da parroquia de Escarabote, que para ser unha das parroquias máis importantes do noso concello en número de habitantes, pois a verdade é que creo que é necesario dotar de máis espacios lúdicos para os nenos e as nenas do noso concello e en particular da parroquia de Lampón. Polo tanto, efectivamente, imos a votar a favor desa desafectación das vivendas, porque é o primeiro paso, aínda que debera de haberse dado fai máis tempo, pois é o primeiro paso para poder acceder ás distintas subvencións que existen para poñer en funcionamento este tipo de vivendas sociais no noso concello. E, por último, que me esquezo, vi máis preocupación no goberno municipal de promover a vivenda turística, que eu non discuto que haxa que promovela, pero que creo que a nosa prioridade como goberno, ou polo menos a nosa prioridade como grupo, pois é, desde unha óptica progresista, centrar os nosos esforzos na vivenda social, na vivenda protexida e na vivenda e de garantizar ese dereito que teñen todos e todas as veciñas do noso concello a unha vivenda digna. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. A palabra. Sí, moi brevemente. Está ben que eses edificios que están valeiros se lle doten dun uso. O que me sorprende é que por parte do membro do goberno se diga despois a que os vamos a destinar, cando eu teño o informe técnico da desafectación dos edificios escolares, nos que no obxecto do informe di claramente valorando cada caso a viabilidade da súa rehabilitación para destinalas ao uso de vivendas para alugueiro social. No informe que a min se me pasou para vir a este pleno, di eso claramente. Entón, sorpréndeme que por parte dos membros do goberno digan agora a ver a que uso llevamos a destinar, cando di o informe claramente. En canto á cuestión de si son necesarias ou non as vivendas sociais, home, mira, xa se dixo aquí, a vivenda é un dereito. Ademais, son unha realidade en concellos veciños como é o de Rianxo, que xa teñen vivendas sociais. Traballo sí, pero por desgracia hai familias que aínda con ter un traballo non teñen unhas condicións nin poden pagar un sueldo desorbitado que se piden polos alugueiros, e entón, pois, pareceme que é necesario que nun concello, nun municipio como o de Boiro, con tan variada población que non todos temos o mesmo poder adquisitivo, pois poidamos ter unha bolsa de vivendas de alugueiro social pois para as persoas que o necesiten, que, como digo, a vivenda é un dereito. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Treus, ten a palabra, segundo turno. Boas. Vou intentar responder todo. O término social e o término beneficiencia non son sinónimos. De feito, é unha concepción un pouco arcaica. Ahora mismo, en este concello, pedimos xa que o Instituto Galego de Vivenda solo certificase cantas persoas son demandantes a día de hoxe destas vivendas. Son vivendas sociais, pero pagan un aluguer. Son 16. Por lo tanto, con esta subvención só poderíamos rehabilitar 16. O resto sería con fondos propios, ou no suposto caso de que outras persoas, outras familias se adheriran fosen demandantes. A día de hoxe, creo que as unitarias que hai en Escarabote é un bo exemplo do que pode ser o futuro. Ali é a sede do Sporting de Lampón, é a sede do outro club deportivo, é unha sede da AMPA do colexio de Escarabote e, de feito, daban ali clases e é tamén a sede dunha asociación cultural de música tradicional. As vivendas están vacías, temos 4 vivendas vacías. Vale. Nos edificios de Playa Xardín, creo que, se non me equivoco, son 3 edificios, en cada planta hai 2 vivendas e son 3 pisos. A día de hoxe, todas están baleiras. A día de hoxe, só teñen un único uso educativo. O sea, que queremos facer outra cosa, non podemos, están baleiras. Adiantamos xa, falamos con todos os centros do municipio e pedímoslle, por favor, informade sobre si en algún momento algún maestro, si ahora mismo ou se en algún momento hai algún maestro ou maestra que queira facer uso das vivendas. Todos responderon non. Vale, entonces,
Eso axúdanos a pedirlle á xefatura territorial que as desafecten xa que non teñen ningún uso. Están baleiras. Expliquei antes. Este é o inicio do trámite. Despois, volve ao pleno, unha vez teñamos a resposta da xefatura territorial, e aí temos que decidir que vamos dar. Pode ser cultural, pode ser administrativo, pode ser social, pode ser deportivo, catalogalo como uso patrimonial, como se fixeron antes, ou poñerlle todos os usos. Si que é verdad que os informes técnicos, cando se pediron, cando estuvemos a traballar con esta subvención, comunicouselle e comuniquei eu personalmente ao arquitecto. Por favor, informa especificamente sobre esta subvención. Temos que saber cales se poden destinar para que despois se fagan un informe moito máis exhaustivo, unha memoria técnica de todas as obras que son necesarias e o proxecto de rehabilitación. Entonces, temos que coñecemos antes cales se poden destinar e cales non, logo escollémolas e logo facemos o proxecto. Se non estamos gastando tempo e esfuerzos para o mellor... De feito, creo que era Triñán, se non me equivoco, que non se pode destinar a un uso social. Vale, correcto. Segundo o plan xeral non se pode, pois non hai ningún problema. A idea é esa. E, de feito, é o debate que temos que ter no segundo pleno, cando isto volva. De feito, isto pode ter un peligro, un arma de doble filo. Que pasa se agora temos 14 demandantes e estes 14 demandantes os poñemos solo nun edificio? Ao final sí que se pode ter esa... pensar que estamos formando guetos e isto non. Repito, o exemplo ideal é o de Escarabote, onde hai múltiples usos e múltiples finalidades. E dan, desde logo, un beneficio social e un retorno social no eido deportivo, no eido cultural e no eido da veciñanza toda. Isto é o fin ao que queremos chegar. Queremos poder desafectalas para sacarlle ese uso educativo e poñelas en uso. Sea porque se ese debate ven despois. Ahora iniciamos o expediente. Sin máis, creo que respondín a todas as preguntas. Moitas gracias, señor Treus. Señor Dieste, segundo turno de intervención, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, non estamos de acordo que se destinen a viviendas sociales, pero con un espírito de prudencia. Vamos a ver, eu creo que deberíamos de deixar definilo mellor. Eu aportaría outros usos públicos por un tema de prudencia, non? Para o caso en que non se daran outras circunstancias que poden xurdir ou non se cumpla a súa ocupación ou que sea, darlle un pouco de flexibilidade e nada máis. Nós estamos a favor de emplear un pouco o bono dunha forma usos públicos sociales. Pero vamos, eu creo que en Escarabote e nas vivendas dos profesores hai espacio suficiente, non é o caso de outras que non veñen aquí porque as condicións de habitabilidade e a normativa legal urbanística non o permitiría, pero bueno, é a nosa proposta. Votamos a favor. Moitas gracias, señor Díaz. Moi ben, pois pasamos ás votacións. Votos a favor? Creo que sí, ¿eh? Bueno. Votos en contra? Abstencións? Sí. Vale, moitas gracias. Perdonádeme que antes na toma de posición de don Antonio se me olvidou de darlle, tes que perdonar. Sí, vamos a facer ao final. Sí. Don Antonio, ten que perdonar. Vale. Moi ben. Pasamos ao punto número 6 do orden do día, e o expediente 2931/2020, designación de 7 compoñentes, Consello Escolar Municipal. Empezamos co primer turno de intervención, señor Rodríguez, segundo, señor Antonio, señora Torrado, señora Suárez. Sí, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, a educación é un dos piares fundamentais da sociedade. O Consello Escolar Municipal é un organismo importante en tanto que é unha canle participativa da comunidade educativa da nosa localidade. Dende o BNG, ademais, consideramos que é un organismo que xa se debeu de poñer en marcha moito antes, en tanto que, bueno, as funcións que ten como organismo participativo que é, pois son de asesoramento, proposta, información, etc.
de todos os temas educativos que afectan a Boiro. Por lo tanto, consideramos iso que xa debe de estar posto en marcha moito antes. Ademais, bueno, é evidente que imos a votar a favor da designación dos compoñentes deste Consello Escolar Municipal, pois para precisamente favorecer a súa posta en marcha canto antes, xa que o consideramos necesario tamén polo actual contexto da crise pola pandemia que pode afectar pois a moitos aspectos educativo e do estudantado da nosa localidade. Entón, sumado a este contexto de crise no que se poden dar moitas casuísticas, é necesario pois o apoio ao asesoramento no ámbito educativo, pois máis que nunca, pois imos a votar a favor. Moitas gracias, señora Suárez. Señora Outeirán, ten a palabra. Hola, boas tardes. Escoitas. Boas tardes a todos, benvido Antonio. Nada, bueno, como ben dixo ora Raquel, é necesario poñer en marcha este organismo por todo o que conleva, organización, colaboración, resolver problemas entre toda a comunidade educativa. Hoxe traemos aquí a proposta que ten que designar a Corporación Municipal. Creemos que é unha proposta amplia que abarca todos ou casi todos os sectores que principalmente traballan con rapaces. Esperamos que sea apoiado por todos os membros. Insistir tamén o que acaba de decir ahora a compañeira, que si é verdad que hai problemas que resolver debidos á pandemia, que se acuciaron, que se fixeron máis graves desde que estamos en esta situación, que por eso pedimos o voto para que poñer isto en marcha canto antes, porque a comunidade educativa nos está solicitando que isto estea en funcionamento. Gracias. Moitas gracias, señor Outeirán. Señor Dieste, primeira intervención. Sí. Vale, Non explico vexo o tema das campas. Si quere, explicolle, señor Díaz, un momentiño. Vamos a ver, estes son os 7 membros que nós decidimos no pleno para formar parte, pero a designación, o sea, todos os membros están todos representados hai unha persona de cada centro educativo e os membros das AMPAs, e despois un representante do Consello Escolar que representa os alumnos. Que pasa? Que eso non se decide no pleno, se decide cando se fai toda a proposta, se decide ca comunidade educativa. Dentro de todos eses membros que a compoñen, a corporación decide 7, que é a proposta que nos traemos, pero si están os centros educativos e as AMPAs representadas xa no Consello Escolar. Despois, se quere, pásolle toda a relación dos membros, pero sí que xa están. Por eso, nesta opción veñen 2 representantes de direccións, porque eran os que quedaban fora na outra composición. Quedaban 2 institutos sin representar, por eso se meteron aquí nestes 7. Vale, entonces a maiores, toda a comunidade educativa, todos os centros están representados, e a maiores propoñemos estas asociacións, si lles parece ben. Explicado e matizado. Por si surgirán dudas. Vale, moitas gracias. Empezamos o segundo turno de intervención. Señor Rodríguez Muñiz, ten a palabra. Gracias. Bueno, non temos moito que decir ao respecto. En principio, consideramos que é un órgano que debería estar funcionando hai tempo xa. Non se entende moi ben como a estas alturas todavía non está constituído o Consello Escolar. O mellor é que non se lle dá a importancia que realmente ten. Pero, bueno, máis vale tarde que nunca. Polo tanto, nos imos a votar a favor. Vamos a apoiar a súa creación e a posta en marcha. Nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Antonio, non? Señora Torrado. Sí. Pois, efectivamente, o Consello Escolar Municipal é un órgano, como xa apuntaron varios compañeiros, consultivo, que en este momento pois ten unha especial de especial necesidade
que evidentemente no ámbito educativo estánse observando graves problemas vencellados con todo o que supuxo a situación do COVID nos últimos tempos. Entón, evidentemente, nos parece que debemos respaldar esta iniciativa como xa o levamos anos e anos demandando que se puxera en marcha xa dende o anterior goberno, non? Pero vou aproveitar tamén o turno de intervención para lembrarlle ao goberno municipal que existe un regulamento de participación cidadá que foi aprobado no seu día, que existen máis órganos de cooperación e máis órganos de participación veciñal do noso concello e que quero velos funcionar. Se estamos e decimos que é un goberno participativo, que aposta pola participación cidadá, existen os consellos parroquiais, existen outros órganos sectoriais a desarrollar e, insto ao goberno municipal a que volva a recoller ese regulamento de participación cidadá e que o poña en práctica porque, ademais, é de obrigado cumprimento, como non pode ser de outro xeito, mentras que, efectivamente, non haxa alteracións ou modificacións do propio regulamento. Entón, o noso voto favorable ao Consello Escolar Municipal, efectivamente, levamos moitos anos demandando que se poña en marcha e instar ao Goberno para que desarrolle e que leve á práctica todos os consellos sectoriais de participación cidadá que están a día de hoxe vixentes no noso concello e que, que non están tendo actividade participativa por parte da pouca implicación nese sentido do propio concello. Entón, animalos a volver a recoller ese regulamento de participación cidadá para que Boiro sea un concello do que podamos presumir de ser un concello participativo e donde lle damos voz aos veciños e as veciñas do noso concello. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez? ¿No? No. Non sei se... Xa non, xa ven aí. Muy bien, vamos a proceder a votación. Votos a favor en este punto número 6. Votos en contra. Abstencións. Siete. No está. 10 a favor y 7 abstenciones. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 7 do orden do día, o expediente 5650/2020, en coacción de expediente de investigación de oficio sobre a posible existencia dunha vía pública en Esteiro, o Castro, non inventariada. Empezamos co primer turno de intervención, señor Rodríguez, don Antonio, segundo, señora Torrado, señora Suárez, si ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois, dende o BNG, consideramos que a incoación dun expediente deste tipo non pode depender dunha actuación individual, senón que debe facerse mediante a actualización xeral do inventario de camiños. Non entendemos porque cando hai dúbidas acerca dunha titularidade, nuns casos se abre expediente e noutros non. E quero poñer como exemplo pois o camiño que vai no lugar da Agravella, que é indo para Carregueiros. Ali hai un camiño que está no inventario de bens de titularidade pública, de feito, están aprobadas unhas obras no POS para que o Concello o arranxe, e simplemente porque un veciño dixo que era de titularidade privada, que era del, sin incoar ningún tipo de expediente, paralizáronse as obras e ese camiño sigue sen arranxar. Cando entendo que o Concello, se o ten no inventario de bens públicos, pois debe de defendelo mentras non se incoe expediente que demostre o contrario. Entón, non entendemos por que nuns casos se abre expediente e noutros non. Pensamos que se faga só por unha actuación concreta, sen que vai acompañada da actualización xeral do inventario de camiños, pois non é o mecanismo para facelo. E como nos entraron as dúbidas, pois precisamente con ese tema que coñecemos do lugar da Agravella, porque
en unhas circunstancias se incoa expediente e noutras non, pois por ese motivo ímonos a abster. Gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Ben, vale, boas tardes a todos. Benvida ao señor Antonio García. Desexolle moita sorte na súa función de concelleiro deste Concello. No proceso relativo á tramitación dunha licencia urbanística para a construcción dunha vivenda nunha parcela no lugar do Esteiro, xurdiu a información relativa a que a existencia de un camiño que pudese ser de titularidade pública. Nós enviamos aos técnicos municipais a que fixesen informe do mesmo e eles indican que a realidade do camiño fai pensar que efectivamente se poda tratar de un camiño público que non está incluído no inventario de bens municipais. O proceso para incluílo é o comenzo dun expediente de revisión do oficio do mesmo para dirimir co resto de colindantes a titularidade ou non pública deste camiño. O feito de que se faga desta maneira e non coa revisión de inventario de camiños que se está levando a cabo é un documento que sempre está vivo, que sempre está sufrindo modificación, é porque se trata dunha resolución dunha licencia que ven do 2018 e que a condición de intentar darlle premura ao tema, porque entendemos que 3 anos para conceder unha licencia xa é tempo de abondo, é o motivo polo que intentamos resolvelo de forma particular para, como dixen, darlle a este veciño unha resolución á súa solicitude. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, primer turno, dá a palabra. Sí. Vamos a ver. Eu creo que este asunto, o que temos sobre a mesa, os informes pertinentes, non son para vir a pleno. Porque non hai detalle, estamos falando dun camiño, sen ninguna asociación á licencia nin aos aspectos urbanísticos, e o procedimento está fácil. O sea, ten que haber un informe técnico máis claro, non é público, porque non nos aporta nada. E despois, porque ven de forma individual, non se pode amparar nunha licencia, que está por dar ou non dar. Cando non se dou, sería por algo, porque habrá outros temas. Terceiro lugar, aquí hai un servicio jurídico de asesoría especialista que desde fai anos que creo que foi unha medida ben tomada por bloque independiente, onde van todos os camiños relacionados, aportando documentación ou as alegacións daqueles interesados, cousa que non se fai mención neste informe, non se fai ninguna mención de ninguna alegación de ninguna persona que este interesado, que sea público ou privado ou non, nos poñemos a facer unha convención de expediente. Creo que o tema tiña que vir máis traballado, si ten que vir a pleno, con uns informes, como estaban vindo hasta o de agora. Esa é a nosa opinión. Nos vámonos a abster, evidentemente, porque a min, con isto, moi ben, incoamos un expediente e aprobámoslo en pleno. Creo que é un paquete para o pleno, pero bueno, non teño nada máis que decir. Moi ben, moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, nos o que temos que decir é que se cumpla o procedimento. Si hai que facer unha exposición pública, porque así o establece do informe, para que dea lugar a posibles alegacións por parte de afectados ou daqueles que queiran facelo sin perxuicio de que o sexan ou non, pois que exista un plazo para facelo. Pero, en calquer caso, se así, insisto, o establece o procedimento. E a partir de aí, que falen os técnicos e que se habiliten os plazos para que se presenten os recursos no caso de que existan e se resolva a cousa, pois, como corresponde nestes casos. Entendemos que non dá para moito máis. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Don Antonio, ten a palabra. Gracias, señor presidente. En este punto, pouco que decir. Entendemos que non temos a información suficiente e, por lo tanto, nos vamos a absternos tamén. Vale.
Gracias. Vale, moitas gracias. Señora Torrado, ten a plaza. Bueno, aquí, dende que eu son concelleira, sempre se trouxo tanto o inventario de camiños como as posibles modificacións dese inventario de camiños e trouxe paquetes conxuntos con un grupo de afectados ou con interés en el interés público, porque aquí, claro, estamos construindo a casa polo tellado, en vez de que sexamos nós os impulsores de que recoñecer os camiños como públicos, estamos facendo ao revés. Hai un interés, neste caso privado, para que non recoñezamos como público un camiño. E digo isto porque ten, igual que decían aquí os compañeros, ten o seu matiz a hora da tramitación administrativa, non? E por que o digo? Porque podemos crear con isto un mal precedente. A partir de que levamos cuestións concretas de particulares de camiños, porque dixemos a este señor, señora, ou este titular ou solicitante de licencia que ven de forma individual e que non esperemos a unha modificación do inventario de camiños e ao que veña pasado mañán non llo recoñezamos. Eu penso que creamos un mal precedente con isto que vamos a acordar aquí na Corporación Municipal. Ademais de esperar agora, na fase de alegación, saber o que opinan os veciños e as veciñas do Esteiro, que tamén teño as miñas dúbidas ao respecto. Entón, bueno, pois, coa prudencia, a verdad que se penso, podo pensar nos intereses do veciño, que son intereses legítimos, particulares, do propio veciño ou veciña que sea solicitante, pero tamén creo que se está creando un precedente complexo para o futuro administrativo do Concello de Boiro. Entón, bueno, pois teño as miñas dúdas, moitas dúdas a respecto deste expediente. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. Señor Ruiz, a palabra. Sí, simplemente indicar que non se está a dirimir a concesión da licencia ou non, simplemente a inclusión deste camiño no inventario de bens. Non é que non se lle dera licencia a este particular, eso evidentemente corresponde aos técnicos tomar a decisión. O que non se fixo foi contestar desde o 2018 nin se lle daba ou se lle deixaba de dar. Non se fixo absolutamente nada. Ante a manifestación pola súa parte da presencia deste camiño e ante a premura que temos en resolvelo, porque, como dixen antes, trátase de unha licencia que leva moito tempo atrancada, bueno, o proceso a seguir, según a Secretaría, é o que estamos aquí poñendo a súa votación, non? É a investigación do oficio desta información que nos trasladan deste camiño, por si corresponde ou non incluílo no inventario. As administracións, di no informe de Secretaría, as administracións públicas están obrigadas a protexer e defender o seu patrimonio, recollendo a facultade da investigación para resolvelo. Bueno, eso, creo que está claro cal é a intención do Goberno, resolver a licencia, e para eso compete facer esta investigación. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Díaz, no. Muy bien, pues pasamos á votación deste punto número 7. Votos a favor. Muy bien. Votos en contra. Abstencións. Moi ben, 5 a favor e 12 abstencións. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 8 e o expediente 2829/2021, aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 14/2021. Número de créditos extraordinarios e suplementos de créditos e do expediente de reconhecemento extrajudicial de aprobación de varias facturas das OPAs 2020. Empezamos co a primeira intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, gracias. Bueno, non deixa de sorprendernos a atitude deste goberno. Non sei, parece necesario recordar constantemente, por pouco que lles guste, que gobernan con 5 concelleiros nunha corporación de 17.
é que de outro xeito non se entende que, sin consultarnos previamente a algo tan serio como unha modificación de crédito para aprobar facturas, para pagar a proveedores por importe de 244.047,60 euros, nos pidan que ignoremos os reparos da intervención, que os hai de todos os tipos e colores, e que sexamos consentidores ou que lle demos carta de natureza a unha xestión de goberno que nos parece claramente irresponsable. E parecenos irresponsable porque non se pode calificar de outro xeito que se estean a adquirir bens e servicios sin a correspondente consignación presupuestaria. Dito en román paladino, é o máis parecido a comprar a pufo. Porque isto é o que se desprende dos informes de intervención. Entón, desde logo, é algo inaudito que 2 anos despois, a estas alturas, Boiro, por primeira vez na historia, siga sin orzamentos. Non entendemos como poden gobernar deste xeito, non entendemos a que dedican o seu tempo. Bueno, ou si o vemos, porque realmente tempo sí que hai para outras cousas. Para posados, para atribuirse obras que non son súas, para finxir estar traballando. Desde logo, dedicación, recoñézolles moitísima. Horas e horas e horas. Rendibilidade, pouca ou ninguna. A eficiencia, vamos, moi no nivel de España, según a OCDE. Recientemente vímonos na obriga de denunciar públicamente retrasos no pago a proveedores, algo que nos parece tremendamente grave no contexto actual. En este punto vou a ler unha parte do informe de Tesourería que, ademais de outras moitas cousas, di o seguinte: como pode observarse, no Concello de Boiro existen facturas pagadas fora do período legal de pago, pero non por falta de existencias na Tesourería, senón producidas pola demora na tramitación derivada do circuito de validación e conformidade, ou ben pola falta de crédito nas aplicacións orzamentarias, é dicir, por non ter presupuestos, onde se tiñan que imputar as facturas, ou ben pola falta de tramitación da aprobación das facturas. É dicir, ou ben porque non temos orzamentos, ou ben porque non se tramitan as facturas debidamente para que nos tempos que a lei establece que se abonen, se sean abonadas. A maiores, di: ao peche do exercicio 2020 quedaron na conta 413 acreedores por operaciones devengadas 52 facturas por un importe de 556.136,95 euros. Entre as que atopamos 3 facturas de servicio de axuda no fogar por importes de 52.000 e pico, correspondente ao mes de outubro, 37.000 de novembro, a 1.727.000 euros tamén de novembro, outra factura de Espina del Fil de 60.384 euros polo tratamento de fangos, e tamén facturas correspondentes á construción do Clube de Remo por importe de 124.320,31 euros. E a rehabilitación do Pazo de Goiáns por importe de 75.624,48 euros. Facturas que todavía siguen pendentes á espera de tramitar o correspondiente expediente de reconocemento extrajudicial de crédito. En a maior parte dos casos, o expediente de modificación de crédito ao que se condiciona a aprobación das facturas. Miren, resulta evidente que esta parálisis que presenta o Concello de Boiro pode ser atribuible ou ben a un desconocimento absoluto e profundo do que supón gobernar un concello, e nomeadamente un concello como Boiro, ou, por outra parte, cabe pensar que se saltan as normas á torera, ou tamén cabe pensar nas dúas posibilidades,
que non é difícil de que sea así. Non conten con nós para isto. Xa non. Levan 2 anos botándonos pelotas ao tellado das demais forzas políticas. No caso de que non aprobemos algo, non vai cobrar o proveedor, ou o clube non vai recibir a achega que lle corresponde, etcétera, etcétera, etcétera. Fano apelando á nosa responsabilidade. E teñen razón. Ata agora viñemos actuando ca responsabilidade ca mesma, exactamente igual, ca que hoxe lles decimos que o verdadeiramente irresponsable é comprar bens e servicios sin a correspondiente consignación presupuestaria. Recomendamos aos proveedores que antes de vender un servicio ao Concello de Boiro que se aseguren do prazo de pago. Non digo que non vayan a cobrar. Por suposto que van a cobrar, porque non depende de vostedes únicamente. Pero, desde logo, polo menos que teñan en conta o prazo de cobro. Por iso, imos a votar en contra. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Don Antonio, ten a palabra. Moitas gracias. Non estamos de acordo con este punto tampouco, porque, bueno, vemos que levan 2 anos pagando con reparos, o cual entendemos que son ilegales. Hai sentencias, hai precedentes de sentencias sobre isto e, vamos, isto tamén foi un dos puntos porque o meu compañeiro Manuel Velo dimiteu. Entendemos que o arreglo desto pasa por que se traian os orzamentos e se aproben. Non hai moito máis que decir. Preparen ustedes os presupostos e póñanos na mesa. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Antonio. Señora Torrado, ten a palabra. Me pedía o apoio, nos pediu o apoio a Boiro Novo para investilo como alcalde, pois efectivamente, a cambio de nada, no plano do noso grupo político, e lle exiximos no seu día uns determinados compromisos con luz e taquígrafo, poñendo por escrito, e seguímolo poñendo na nosa actividade política durante todos estes 2 anos, non pensei eu estar na metade da legislatura e que me foran a traer un expediente de modificación de crédito do orzamento do Partido Popular do ano 2019. O último que pensei eu, que na mitade da legislatura me iba a traer a este pleno municipal que modifiquemos un presuposto o que xa votei en contra do presuposto de Diaste no seu día no ano 2019 e agora nos traen aquí unha modificación de crédito dun presuposto do Partido Popular. E ainda por riba, con informes de intervención negativos, para que o coñeza toda a xente que nos poda estar escoitando, porque a mellor o concepto de reparo non é un concepto que coñezan habitualmente os veciños e as veciñas do noso concello. Ainda por riba, sin falar con nós, con reparos da intervención, gobernando co presuposto do Partido Popular da pasada legislatura. Primeiro, a falta de gestión era problema de COVID. Agora, non sei cal é. A principios de ano, bueno, que trouxéramos propostas, os grupos, que nos trouxemos unha lista de propostas, pois, do noso traballo, que xa tiñan un plan de traballo cando lle demos o noso voto a cambio de propostas para o noso concello, seguir esa guía de traballo que foi para o que investimos como alcalde e para que gobernaran, pois, con 5 concelleiros, que parece ser que sobraban 5 concelleiros para gobernar o noso concello. E ora vemos, pois, na mitad da legislatura que non somos quen nin de ter un presuposto municipal progresista no noso concello. Unha mágoa, non? Eu a verdad que estou decepcionada e así o teño que manifestar. Non pensei estar a estas alturas nesta situación. Como xa apuntaba en outros plenos, pois é
a primeira vez na historia do noso Concello de que non hai, que o ano pasado non tivemos orzamento municipal e este ano imos polo camiño, as propostas que levamos da nosa asamblea pois van a ser casi xa propostas para orzamento 2022, máis que 2021, e a verdade é que evidentemente non poden contar con o noso apoio. Fomos moi responsables durante estes 2 anos, a pesar de que durante estes 2 anos, pois, en innumerables ocasións, pois, non tuveron en conta as nosas propostas, non nos chamaron para dialogar, incluso houve compañeiros que marcharon da corporación por falta de diálogo con aqueles que confiamos e depositamos a nosa confianza no goberno, e eu a verdade é que a estas alturas pois xa dimito a hora de seguir confiando en unha gestión que non vexo, non. Non poden contar con nós, eu non sei se habrá aquí outros grupos que veñan a salvalos, porque como xa houve moitas veces, porque eu xa incluso pensei cando trouxo isto, dixen eu, bueno, pois seguro que xa falaron co Partido Popular para que lle veñan a salvar na modificación de sus propios presupostos do ano 2019, porque claro, non entendía que podan traer esta proposta despois de que non temos un presuposto municipal, sin falar con nós, non sei se falaron con outros grupos, non sei se falaron con BNG ou con ICB ou con alguén que o apoiou e que confiou en usted para gobernar o noso Concello, ou se non é que non me explico. Eu non me explico que pense que vamos a asumir nós a responsabilidade de aprobar unha modificación presupostaria do presuposto do ano 2019 do Partido Popular, incluso os informes en contra da intervención municipal. Non entendo nada de nada ou nos toma o pelo, sinceramente. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Ben, como xa se dixo aquí, como xa expuxeron os compañeros que me precederon, esta modificación de crédito responde ou deriva dun modelo de xestión deste goberno do PSOE. Refírome ao que deriva do seu modelo de xestión porque precisamente, e como xa se repiteu aquí máis dunha vez, levan 2 anos exactamente que se di pronto para a metade dunha legislatura gobernando sen presentar sequera un orzamento. Entón, se eses gastos estivesen previstos, se estivesen recollidos nun orzamento, pois non habería que facer esta modificación de crédito. Ademais, pretende modificar o crédito para un pago de facturas de gastos que ni siquiera son imprevistos, porque son como se miramos a correlación das facturas, son gastos que sabemos que había que contar con eles. Ademais disto, sumámoslle o que tamén xa se dixo aquí, que o propio informe de intervención recolle unha serie de reparos, como que algunhas facturas non cumpren coa anualidade do gasto, ou outras facturas por gastos repetitivos e periódicos que deben de ser obxecto de licitación pública, non recorrer á contratación directa. Non sei, pretenden que a oposición obviemos todos estes reparos e que lle votemos a favor desta modificación de crédito. Eu tampouco entendo nada. En resumen, que se levan 2 anos de legislatura, tiveron tempo a presentar un orzamento contemplando todos estes gastos para as facturas que agora queren pagar dun orzamento estirado como un chicle que ven da anterior legislatura do goberno do Partido Popular. Evidentemente, no BNG non imos a ser cómplices desta xestión do PSOE. Ademais que se pretenden pagar co remanente de tesourería. Nos momentos en que estamos de actual contexto da crise pola pandemia, o remanente de tesourería, dende o BNG, consideramos que debe destinarse a necesidades derivadas da situación do COVID e das consecuencias reais que derivan desta crise, non para gastos ordinarios do Concello. Precisamente, se pode tirar do remanente de tesourería para calquer tipo de gasto foi precisamente polo que pasou coa COVID, que se restringiron esas limitacións para o que podía destinarse. E o que nos preguntamos dende o BNG é, se non se levantasen estas restriccións ao gasto do remanente, ao que se pode destinar o remanente, con que tiñan pensado pagar esas facturas entón? Por que non nos lo explicamos? Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias, señor presidente. O remanente está permitido utilizalo para o pago destas facturas, por eso o traemos aquí. O expediente que se presenta para a súa aprobación é o relativo a aprobación do trámite para proceder ao pago das obrigas pendentes de incorporar ao orzamento, o que é o mismo, as facturas que quedaron pendentes de pagar a 31 de decembro.
do ano 2020. Trátase de traballos realizados e rematados no exercicio anterior que non se puderon abonar por distintas causas. E o que presenta para a súa aprobación é o uso do remanente de tesorería, como acabo de decir, porque está previsto facelo así. Solicítase, pois, por parte do Goberno o voto favorable, e se non é así, polo menos que se nos permita corresponder con estas empresas que realizaron os seus traballos e os seus suministros para poder abonarlle as facturas que teñen pendentes de pago. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Diasta. Vale. Señor Rodríguez. Señor Antonio. Señora Torrado. Agora, claro, xa casi teño que intuir, non? Que agora, cando despois de que faleu, pois dirá o señor do PSOE, dirá, bueno, es que van a ser ustedes culpables de que os proveedores no cobren en esta situación de crisis. Es que, claro, es que temos que... Si o conto, seimo, claro, levo 2 anos escoitando, seino perfectamente, non fai falta que ninguén mo diga. E tamén teño, despois tamén haberá mellor algún grupo que diga, nós somos responsables e teremos que solucionar tal, non sei que, bueno, e todos unos con outros, e ao mellor, pois así nunca funcionaremos, non? Porque é un pim-pam-pum de haber aquí, si nos vamos, pois, colegueando entre nós en outros sitios e non onde temos que responsabilizarnos das nosas actuacións, non? Que é na corporación municipal, porque claro, ningunha desas facturas que existen esa relación, nin a primeira, foi promovida por Bueno Novo, verdad que non? Nin promovida polo BNG, nin foi solicitada por ICB ou polo Partido Popular ou por Ciudadanos, verdad? Todas e cada unha das facturas que están aí foron encargos directos do goberno, que neste caso é o Partido Socialista. E o que ten que responsabilizarse da gestión que fai. Xa bastante é que estén gobernando co presuposto do ano 2019, se ademais de pasarse, porque claro, isto sona moi bonito ahora, porque ahora lle puxeron un término así máis chulo, isto de las sopas das sopas de 2020, é un término así técnico que de toda a vida foron as facturas do caixón, pero ahora lle chamamos sopas porque son así como máis técnico, máis fino e que non parece que é o que apuntaba o señor Carlos Muñiz, que son pufos de toda a vida, non? Entón, agora, pois, van probablemente, claro, teño que intuir a intervención de outros grupos previos, pois, bueno, pois que irán responsabilizar a oposición de algo do que non podemos ser responsables, ni asumir a responsabilidade que supón de aprobar algo en contra do informe de intervención municipal, claro, porque non é só decir, bueno, está gastado e, venga, vamos a aprobalo. Non, é que vamos a asumir a súa gestión e asumir os informes e os reparos de intervención municipal. Algo que, dende logo, por parte do noso grupo, non o podemos asumir. Levamos xa 2 anos, bueno, pois, aguantando moitas cousas que non se nos tuvera en conta en momentos que creíamos que eran cruciais da legislatura, que non se falara cando había que falar as cousas. Nós incluso xa houve algunha reunión, pois, no ano 2020, falando dos presupostos, e desto, e me decía, mira, es que si tal, pois terei que falar co Partido Popular tamén. Bueno, pois fala, non sei se falaron contigo, a mellor tamén falaron contigo esta modificación do presuposto do ano 2019 do Partido Popular. Non o sei. Pero eu vaime doer, efectivamente, pero desde logo teñen que ser responsables, que para eso os puxen aí. Para eso. A xente que confiou o voto en min e eu o deleguei en vostedes para que gobernen, teño que eu responsabilizarme da xente que me votou a min e que esa responsabilidade a depositei en vostedes e, polo tanto, non podo de outro xeito que demostrar, bueno, pois a miña, como digo, a miña decepción en canto a esta cuestión, especialmente, como xa decía eu, que trouxemos propostas, que moitas eran xa propostas do propio
do propio acordo de investidura, como era o proxecto de rehabilitación integral da rúa principal, a remunicipalización da piscina municipal, a apertura de Radio Boiro, a circunvalación do casco urbano de Boiro, un plan de mobilidade, a revisión do Plan Xeral de Ordenación Municipal, as vivendas sociais, como decíamos, presupostos participativos, medio ambiente, políticas de protección animal, apoio, como non pode ser de outro xeito neste momento, a hostalería, o pequeno comercio e demais. E, bueno, moitas propostas que traíamos para os presupostos municipais e agora me fan ou pretenden que apoie unha modificación de préstamo do presuposto do Partido Popular que xa votei en contra fai 2 anos nesta mesma sala. Pois non, non vai ser desta non lle escola. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención. ¿No? Señor Ruiz, ten a palabra. Ben, evidentemente que vamos a decir o que iramos, evidentemente, como ben sabe a señora Dores, como acaba de decir, evidentemente que vamos a facer porque nós non lle prohibimos a ninguén que diga a nadie, esperamos que ninguén non lo faga a nós. Cada un di o que lle parece. Eu, desde logo, non me agocho. Na primeira intervención dixen que eran OPAs e dixen que eran facturas pendientes de pago. Eu non me agacho, Está claro de que se trata e así o dixen. O que non dixen na primeira intervención e tampouco lle escoitei dicir agora a señora Dores é que se trata de que as OPAs é algo natural todos os anos e en todos os concellos. É algo que sempre se abonou dunha ou de outra maneira. Hoxe traémoslo aquí para facelo co remanente, pero sempre houbo, señor Carlos Muñiz, facturas que non se poden incorporar ao presuposto, porque usted, cando fai un presuposto, non sabe, ao longo do ano, todo o que lle vai facer falta para poder xestionar un concello. E, evidentemente, hai cousas que non se poden incorporar ao orzamento porque usted non sabe todo, nun presuposto de 15 millóns de euros, todo o que vai a necesitar ao longo do ano, non? Nas primeiras intervencións indiquei que non se pudera proceder ao pago por distintos motivos, sí, algún incluso persoal que non estou disposto a sinalar aquí. Se analizan vostedes as facturas que traemos para a súa aprobación, o 80% das mesmas están presentadas na última quincena do mes de novembro. Eso que significa que son as últimas facturas que se recibiron, porque, como ben saben vostedes, aquí as facturas no mes de decembro non se rexistran, o cual son as últimas do ano. O 80% das facturas que traemos aquí son as últimas do ano e non fomos quen de darlle saída no mes de decembro. Se analizan vostedes as facturas, que seguro que o fixeron, verán que con só 2 facturas se cumple co 66% do importe total das 43. Eso que significa que a maioría das facturas, como decía a señora Suárez Regades, evidentemente son de pouca enjundia, de pouco importe, pero hai que facerlle frente porque son traballos que empresas, suministros, que empresas lle teñen cedido a este concello. Como digo, así e todo, hai que abonalas. A conta 413 son obrigas pendentes, existen todos os concellos, como xa dixen, a modo de anécdota, o outro día vin que hai algún concello que ten 60 millóns de euros na conta 413. Nós traemos aquí, evidentemente, 244.000. Todo vai en proporción. En canto á utilización do remanente de tesorería, a ninguén se lle escapa que o ano pasado foi un ano especial. Igual nós estamos noutro mundo, onde a incertidume nos gobernou un pouco a todos. Nós, desde o goberno do Concello, fixemos un esforzo en cuanto á continxencia, porque sí que non estábamos dispostos era a deixar de prestar aqueles servicios que eran básicos para a cidadanía. Entonces, ante a temeridade que se cernía sobre todos nós, pois tiñamos dúbidas de poder cumplir. Entonces, intentamos reducir o gasto o máximo posible e iso permítenos este ano ter un remanente de tesorería de máis de 3 millóns de euros. E, bueno, unha parte deste remanente, tal e como nos permite a lei, pois adicámoslo ao pago destas facturas que, como digo, quedaron pendentes do ano pasado porque non fomos quen de darlle tramitación a todas as facturas, que son moitas por parte deste Concello, todas están abonadas menos estas. E 2 delas, repito, correspondelle o 66% do importe total.
Nada máis, non lle pedimos que nos apoyen se non queren en isto, permítannos tan siquera poder cumplir cos nosos proveedores, cos proveedores deste Concello e abonar as facturas que temos pendentes con eles. Nada máis. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste, ten a palabra. Permítannos cumplir. Nós non estamos gobernando. Creo que o goberno ten un problema. O señor alcalde ten un problema e Boiro ten un problema. Creo que aquí responsabilidade de parte a parte dámola todos hasta agora. Pero non se pode nin vivir de rentas e sin facer nada. Vivir de rentas. Están facendo obras millonarias. De quen? Xo dixo Dolores. Por suposto do Partido Popular. Compartidas, teño o micro posto xa. Pois non funcionará, non sei se funciona. Bueno, pois terei que gritarlo. Non se pode funcionar así sin presupuestos. Vamos a ver. Os presupuestos eran do Partido Popular. As obras que están vendo os ciudadanos, salvo macetas, ferros de colorines, onde non aparca ni unha bicicleta, etcétera, moi ben. Gasto corriente, decisións, proxectos importantes estéticos. Bueno, pode ser máis discutible, non? Pero as obras millonarias son do presupuesto do Partido Popular. Bueno, a mí alegrame que a señora Dolores os diga que os presupuestos do Partido Popular están en vigor, pero non me alegra tanto por os ciudadanos de Boiro porque os presupuestos hai que actualizalos. Club de Remo está aí. Gracias a quen? Con proxecto desde 2013 pelexando a lei de costas, o tema dos plans urbanísticos, o tema de segregación, o plan especial de portos. Levounos moitos anos. Queda con financiación. Pazo de Goiás, patrimonio, tal, anos, queda con financiación. Bueno, podrán inaugurar as aceras de aí, outros obras menores, unha millonada, vale? Fomos responsables, sí, hasta ahora. Pero hai responsabilidades diferentes. Nós, o Partido Popular, non os puxamos aquí. Aquel día, bonito, glorioso, de sonrisas, de abrazos, eso se va acabando. Pero non por culpa dos que estamos na oposición, sino por culpa da ineficiencia, da incapacidade, e que se tapa todo con la alfombra del COVID. Pues, no. Responsabilidades. No, sí, responsables co povo de Boiro. E non podemos estar gobernando os da oposición. Non podemos estar pedindo que os demais fagan o traballo que non fan os que gobernan. E responsables son aqueles que os puxeron aí, aquel día. Porque Dolores, repiteu ben, e anotei aquí, puxemos aí. Bueno, xoga tamén que o Partido Popular aproveita esa vertiente de que somos condescendientes, miramos polo povo, e intentamos que os proxectos vayan adiante, pero eso non pode perdurar unha legislatura, nin dúas, nin tres. Entonces, toca espabilar. Claro, toca espabilar. Por tanto, as responsabilidades son diferentes. Eu estou de acordo que Ciudadanos foi un partido responsable, ICD, Partido Popular, se nos achaca de que si hai se fai unha oposición en positivo por o ben de Boiro, pois que non facemos a oposición, non? Está claro que o pueblo falou, que a maioría ten o Partido Popular. O actual goberno está gobernando unha absoluta minoría. 5 de 17. Non se pode seguir así. Tirios e troianos non os ten. Usted terá que plantearse cal é a confianza que usted genera na sociedade nos partidos da oposición. Non falemos de outro concepto. Totalmente distinto, pero usted ten que empezar a dudar de si mismo e do seu goberno. Porque o povo de Boiro xa está facendo. E os demais podemos aguantar o que sea. Pero non podemos ser cómplices dun mal goberno. Porque non ter presupuestos, digo aquí o informe, prorrogados 2019 e 2021, Dolores non se está modificando o noso presupuesto. Nós aprobamos todos os presupuestos, todos al menos un ano, os levamos no mes de diciembre a todos. Bueno,
este presupuesto hai que actualizarlo. Luís, usted decía, é que non sabemos o que van a gastar, vamos, o que vai a partir do presuposto. Pero de que presuposto está a falar? Do vosso non? Claro. Se votaron en contra do presuposto do Partido Popular. Dixeron que non había cartos. Pero día que o informe que sobran cartos. Nos deixamos 3 millóns, 2.907.997.000 e pico. Quedaron 3 trimestres do 2019 por cerrar, o segundo, terceiro e cuarto, que supón, baixo as miñas contas, por ingresos ordinarios dos 12 millóns, 9 millóns máis. Non sei onde van. Do 2020, outros 12 millóns. Non sei onde van. Sí, gasto corriente. Vamos a ver, modifiquen os presupuestos. Traigan os presupuestos. Incorporen estas deudas aos presupuestos. Que xa tienen que ter aprobados. Non é responsabilidade nosa facer os presupuestos. Nin prever as partidas para pagar os proveedores. É vosa. É vosa. Usted acaba de facer unha petición a todos que voten a man. Pero os primeiros que, sí, que ya axuden a aprobar isto para pagar os proveedores. Quero dicir, o fixo non con estas palabras con outra. Non impidan, pero que se está pedindo. Pero o primeiro que tendes que mirar por vos, que sodes vos, é que é remangarse. Pero vamos a ver, está despedindo algo, un sacrificio político por todos os partidos estar así toda a legislatura. Eu supoño que virán máis pronto que tarde os presupostos. Entón, faced os presupostos, pagade. Pagade. Vale? E incorporar todo eso. É que non queda outra. Podemos ser vos unha vez, 2 veces, 3 veces, e seguiremos sendo vos. Pero hai que remar. Hai que remar. Señora Dolores, estamos a mitad de legislatura. Vamos votar en contra. Porque nós non pagamos. Non gobernamos. Pero gobernan o que vostedes, o Bloque, ICB, cando estaba velo, e vos, Dolores, apoyástedes. Non intentemos facer juegos malabares. A realidade é así. Os que están aquí están por vos. Que non se imaginaba que os sorprenderon. Usted xa viveu outras experiencias durante 8 anos de conflictos. Estabas desgobernando vos, etcétera, etcétera, 3, 2, divisiones, todo. Pois, isto é lo que queda. Empezo, ou termino como empecé. Alcalde ten un problema. O goberno ten un problema. E Boiro ten un problema. Moitas gracias, señor Dieste. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? 5 a favor, 10 en contra e 2 abstencións. Moi ben, moitas gracias. Pasamos ao punto número 9, o expediente 618/2021, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á autonomía financiera de Galicia. Estamos co primer turno de intervención, señor Rodríguez, señor Antonio, señora Dolores Torrado, señor Suárez, si ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, aínda que no BNG, evidentemente, defendemos un marco distinto e máis avanzado ao que se recolle aquí, a moción non deixa de ser coherente co que pide e máis alá do oportunismo político do PP, pois imos apoiala, imos votar a favor. Con todo, pois teño que dicir que é unha lástima que o PP non adoptara antes este tipo de posicionamentos. Que quero dicir con isto? Pois recordarlles que o goberno galego non solicitou unha soa competencia desde que Feijóo é presidente. Ademais, todo o tempo no que compartiron o goberno con Madrid,
ben podían ter avanzado en algunha destas transferencias para Galiza e non o fixeron. Pero, bueno, isto non é só cousa do PP, tamén o goberno estatal do PSOE e Podemos destacan polo seu marcado carácter centralista, no que parece que, ademais, as institucións só teñen validez e legitimidade cando os gobernan eles. Como vimos, quero poñer un exemplo disto, pois no primeiro estado de alarma xa fai máis dun ano co mando único ou no reparto dos fondos europeos de recuperación. Con todo, xa digo, pois a moción non deixa de ser coherente e imos apoiala, imos votar a favor. Gracias. Eu vou participar no segundo turno, señor Rieste, primeiro turno. En primeiro lugar, volvo a repetir, non? Quedou grabado, non, jefe? Non? Bueno, volvemos a empezar. Unha funciona, outro que poñelo cerca, bueno, perdonade. Bueno, habida conta do que, bueno, en materia competencial fixa a Xunta de Galicia en reducción de impostos de transmisións patrimoniales, de impostos sobre sucesións, deduccións no IRPF, deduccións nos actos xurídicos documentados, pois instar ao Goberno a que respete a autonomía financiera de Galicia en materia normativa tributaria que lle confire a Constitución e o Estatuto de Autonomía e outras leyes orgánicas que o recoñecen. Que todos os acordos que se tomen que afectan as comunidades autónomas en maneira impositiva, como outros sean tomados no marco competencial do Consello de Política Fiscal e Financiera das comunidades autónomas a nivel de Estado, na Comisión Mixta, e, bueno, é o que máis tempo de asunto é que se proceda á supresión do artigo que reforma a lei do impuesto sobre as rentas das persoas físicas para introducir esa ficción legal que quere meter, que vai perjudicar a toda a venda dos bens recibidos a través dos pactos sucesorios en vida regulados no dereito civil de Galicia. O sea, que se suprima ese artículo que afecta a esas transmisións de pactos sucesorios de bens recibidos dos familiares en Galicia. Eu creo que é un tema importante. Sabemos que son as transmisións sucesorias que se pagan toda a vida durante moitos anos, durante moitísimas generacións. E, bueno, é o que solicitamos. Moitas gracias, señor Rieste. Señor Rodríguez, segundo turno. Gracias. Bueno, como digo o señor Rieste, son cuestións dunha importancia absoluta. Estamos absolutamente de acordo tamén. Pero, bueno, unha vez máis, eu é que non deixo de queixarme de que este non é o escenario onde temos que debatir este tipo de cuestións, porque logo estaremos vaciando de contido o Parlamento de Galicia, que é onde realmente se teñen que facer este tipo de reivindicacións ou de propostas. Logo, eu, unha vez máis, o que trato é de, ao igual que facemos nós con o noso partido, con Ciudadanos, tratamos de non traer propostas tipo, porque parecenos brindis ao sol. Realmente, por moito que teñamos toda a vontade, todo o interese que o temos nas cuestións que se recollen nas propostas, pois realmente temos pouco ou nada que facer ao respecto. É unha declaración de intencións, e está moi ben, pero de aí non pasa. Entón, estando de acordo absolutamente con todos os plantexamentos que se fai na moción, como é habitual no noso grupo, ímonos a abster. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ¿no? Señora Suárez, perdón, señora Torrado. Tenga a palabra. Segundo turno. Bueno, eu tamén repito continuamente que este tipo de cuestións debían de debatirse en outros foros, non? Porque eu creo que a maior parte, ao mellor dos que estamos aquí na Corporación Municipal, pois descoñecemos as cuestións concretas das que tratan algunhas das mocións que aquí se expoñen, non? Entón, en principio, a min todo o que sea a autonomía financiera para o meu país, todo o que sexa traballar a prol
de que Galicia sexa quen de gobernarse a si mesma, sexa quen de ter os seus medios, sexa quen de ter os seus recursos para aplicar as políticas que máis axeiten a situación económica, social, cultural do noso pobo, pois mellor vai ser. E, polo tanto, bueno, con independencia de que me gustaría que o partido que propón esta cuestión que se aplicara ao conto sempre e non en función de quen está no goberno en cada momento, no goberno do Estado español, pois, a pesar diso, eu niso sí que non teño reparo a que no fondo estar de acordo en garantir en todo momento aquelas competencias que son de Galicia en cada momento, incluso avanzar máis no campo competencial do noso pobo, pois vou apoiar a proposta, pero con ese matiz de que me gustaría que os propoñentes que foran coherentes sempre e non en función de quen sexa o que goberne en Madrid. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez? Non? Señor Ruiz, ten a palabra. Segundo turno. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, pues vamos a levar un pouco a contraria en este tema. En esta moción téntase trasladar primeiro a idea de que se intenta atacar a autonomía fiscal da Comunidade Autónoma de Galicia, solicitando que se inste o Goberno Central a respetar a autonomía financiera de Galicia cando o que se pretende desde o Goberno Central é correxir unha actividade que produce fraude fiscal. Esta corrección faise mediante a aprobación de unha lei non en contra de Galicia, sino de obrigado cumplimento para todas as comunidades autónomas. Legislar a nivel nacional para igualar a todas, cousa que agora, en este tema, ao menos, o trato varía según en que comunidade autónoma estés. Isto de igualar a todas as comunidades que tanto lle gusta ao Partido Popular cando está gobernando no goberno central e que agora defende, por outro lado, a autonomía autonómica. O intentar explicar un pouco de que se trata esta corrección de fraude fiscal. Cando unha persona vende unha propiedade, ten que pagar pola diferencia do valor de adquisición ao valor de venta un tanto por cento no IRPF. En Galicia, cando esa mesma propiedade se lle traslada a un herdeiro, ata os 400.000 euros primeiros non ten que pagar nada de impostos no IRPF, mentras que o herdeiro que recibe a propiedade, cando a inscribe co valor que ten na actualidade. Co cual, cando se produce a venta, non hai unha diferencia entre o valor de adquisición e o valor de venta, co cual non hai unha carga fiscal que repercutir por esa venta. E isto é un fraude do que se están aproveitando máis de unha persoa. Por eso, nós vamos como se anunciei, vamos a votar en contra, porque, como digo, o que se pretende do Goberno Central é acabar con esta maneira de operar que teñen algúns, que produce fraude á hora de non contribuir ao erario público como se tiña que haber feito. Moitas grazas, señor Ruiz. Señor Díaz, segundo turno. Quero dicir que tamén teñen que pagar de forma reiterada os que non, a maioría dos galegos e dos españoles que non cometen fraude. Moitas gracias. Vamos á votación. Vamos a votar, senón non nos dá tiempo. Sí. Vamos a votar. Votos, nada, usted. Votos a favor. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor 10. En contra 5. Y abstenciones 2. Muy bien. Pasamos ao punto número 10, expediente 1189/2021, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a transferencia da autoestrada P9 a Galicia. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Segundo. Señor García. Segundo. Señora Torrado. Señora Suárez. Perdón, señor Carlos. Sí.
Señor Ansoar, ten a palabra. Sí, boa tarde. Ben, este é un tema recurrente, xa o temos traído outras veces. Solicítase o apoio de todas as forzas políticas, xa non só deste Concello, sino de todo o país, para, dunha vez por todas, que se faga efectivo a transferencia, a lei da transferencia da AP9 a Galiza. Por dar así algúns datos, para que non este moi posto no tema, decir que este é o típico exemplo de injustiza, de aldraxe, digamos, que ten o Estado co noso país, dado que, dende que foi creada, dende que empezou a funcionar alá polo ano 77, e de que ten demostrado de sobra a súa rendabilidade, sempre foi pasando de mans en mans por diferentes concesións e nunca se quixo recuperar. E máis, cando no Estado os diferentes gobernos pasaron polo Estado diferentes gobernos, así Felipe González, por exemplo, deulle outros 10 anos de prórroga de concesión ás empresas que estaban xestionando, Aznar deulle 25 anos, e a última prórroga que se lle deu, Mariano Rajoy, hasta o 2048. Dicir que, evidentemente, pagamos das tarifas máis caras do Estado, que houbo no 2018 autopistas que eran máis ruinosas e foron recuperadas, que xa, así como no 2016 ou no 2017, no Parlamento Galego, a instancia do BNG, votouse unánimemente para poder recuperar a autopista, mentras que despois, cando foi a Madrid, ali votouse en contra e desestimouse. En febreiro de 2021 volvemos con este tema, entón, solicítase o apoio de todos, a ver se desta vez pode ir. Grazas. Moitas grazas, señor Ansoar. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, anunciar que vamos a votar a favor da proposta. Moitas grazas. Señor Dieste, primer turno. Nos vamos a votar a favor da proposta. Vale, grazas. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Sí. Gracias. Bueno, unha vez máis é unha proposta tipo. Pero, con todo, non me resisto a ler a seguinte información. Do Faro de Vigo, do 3 de xaneiro de 2020. El BNG arranca al PSOE el traspaso del AP9 en 2020 y rebajas en los peajes. Isto, unha vez máis, foi a cambio da investidura de Pedro Sánchez como presidente do goberno. Logo, polo tanto, máis que pedir o apoio das corporacións municipais, que non estará de máis, realmente a quen lle hai que pedir explicacións, a quen lle hai que pedir que rinda contas é o presidente do goberno, porque realmente unha vez máis parece que se depositou unha confianza en alguén que non respondeu a ela. Entonces, polo tanto, nos o que decimos é que, primeiro, se lle recorde, se é que vale de algo, que se lle invisteu presidente a cambio de unha serie de contrapartidas que non se cumpliron. Entón, eu creo que por aí deberíamos empezar, non? E sodes vos quen presenta esa moción. Logo, polo tanto, sodes vos que entedes que de algún xeito reclamar ou reivindicar o cumprimento desos compromisos adquiridos, porque non foron a cambio de nada. Unha vez máis, ímonos a abster. Consideramos que a transferencia da AP9 a Galicia é algo necesario porque debería ser a antesala do que sería a recuperación da concesión. Agora ben, eu vou xa que nos poñemos a exercer un pouco así de parlamentario, e vou a decir que sobre a cuestión da AP9 a veces se xenera certa confusión. Entendo que os partidos políticos tratan de arrimar asco a súa sardiña, pero a veces se fai pouca pedagogía, non? E creo que é conveniente que recordemos que unha concesión en un estado
de dereito no que existen garantías xurídicas, ainda que sexan tan poucas e tan variables como as españolas, non se pode recuperar se non é indemnizando o concesionario. Entón, o que temos que ter claro, e o que hai que decir á xente, o que ten que saber a xente, é que sin persuicio de que as concesións se otorgaran por un plazo de 1, de 2, de 5 ou de 50 anos, os acordos hai que respetalos e hai que cumplilos, porque en eso se basea a inversión, en este caso, en unha infraestructura pública. Non vou a entrar a valorar si convén ou non, porque ademais é un tema que recoñezo que me ven enormemente grande. Si corresponde ou non, ou se corresponde coa inversión o prazo da concesión e a amortización. Entendo que non, entendo que probablemente sexa abusivo e entendo que o paso previo a unha posible negociación ca concesionaria para chegar a un acordo extrajudicial pasa por recuperar a titularidade da AP9, sin ninguna duda. Estamos de acordo en que ese paso hai que dalo, pero non nos engañemos. A partir de aí empeza o peor, que é negociar coa concesionaria a cantidade pola que se lle vai a recuperar a concesión, porque é algo absolutamente inevitable. E entón, isto é o que temos que ter claro. Nada máis, ímonos a abster. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, nós estamos de acordo ca moción e vamos a apoiarla. Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Segundo turno. Claro. Efectivamente, hai unhas concesións, claro, pero que se está traballando e se está solicitando en todos estes anos é transferir a competencia ao ámbito galego. E con independencia da miña perspectiva nacionalista ou da miña perspectiva política de como eu concibo o Estado, hai unha consecuencia para outros que non pensan igual que a min, unha consecuencia práctica de que esa competencia, en vez de gestionala en Madrid, que a gestionamos en Galicia. E cal é esa consecuencia práctica? O territorio que temos. O sea, para nós, para os galegos e as galegas, a AP9 é fundamental para movernos polo país adiante. E ben que o saben quen gestiona as concesións, metiendo no estracatrá. Por que estracatrá la autopista AP9 en Galicia e non é tan tracatrá nas outras partes do Estado español? Porque aquí é imprescindible, porque se temos que ir a Vigo por carretera ordinaria que non chegamos máis. Entón, ter nosa competencia, desde o punto de vista práctico, supón que podemos poñer as condicións. Que cando esas prórrogas as fagan en outro lado, lonxe, que non conocen o noso territorio, que non conocen a nosa forma de vivir, de como nos movemos para traballar, de como nos movemos para vivir socialmente, non aplica os mesmos criterios, nin lle van dar o mesmo peso que lle podemos dar nós que o padecemos aquí. Daí a importancia. E, como xa dicía Carlos na súa intervención, pois hubo prórrogas que sigan prorrogando e que lo volvan a prorrogar e tal. Parece que el negocio, cando hai prórrogas, é porque a outra parte, a parte contratante, tamén lle interesa, sabe que a AP9 é rentable. Se ti unha parte realmente conoce a necesidade de mobilidade que supón para o territorio esa comunicación e pode facer máis presión, incluso, falamos de indemnización, canto levamos pagado os galegos e as galegas desde que está a AP9? Canto levamos pagado? Ostras, pois acabemos de pagalo dunha vez. Para nós é fundamental, para a nosa vida económica, para a nosa vida de traballo, é fundamental. E quizáis, ao mellor non houbo a forza suficiente, non fixemos entender, hai outros territorios do Estado que conseguiron as transferencias e non fixemos ao mellor a forza necesaria para que non se escoiten, Concho. E total a eles, hombre, estás en Madrid, tens que atender a todo o territorio, mira, pois, e ao mellor mira de radiales de Madrid, están máis cerca, las radiales de Madrid, ven que no ano 2018
meteron para salvalas. E, sen embargo, aquí, que é moi rentable, pois, a verdad que non miraron nunca por darlle unha solución que, ademais, eu penso que debe de ser unha das vías de comunicación máis rentables de todo o Estado español, e eu creo que, pois, co que levamos pagado, a ver se somos quen de rescindir o contrato, gestionala pública, pero que está claro que non o van a vir a arreglar por nós, En Madrid non o van a vir a arreglar por nós. Entón, evidentemente, voto a favor, claro. Señora Suárez, segundo turno. Perdón, señora Suárez, segundo turno. Sí, decía o señor Muñiz de moción tipo e de que recurriramos ao acordo co PSOE, certo, o que pasa que, claro, temos un solo deputado, por eso o que se pretende decir, pois, entre todos, é un ben para o país, pois non está de máis. Grazas. Moitas gracias. Ruiz, señor Dieste, señor Dieste. No. Moi ben, pois pasamos á votación deste punto número 10 do orden do día. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Vale, 16 votos a favor, 0 en contra e unha abstención. Moi ben, punto número 11, expediente 1190/2021, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre as movilizacións feministas do 8 de marzo. Empezamos a ronda de intervencións. Señor Rodríguez, señor García, señor Antonio, no. Señora Torrado, señora Suárez. Tenga a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, pois a pandemia, unha vez máis, fixo visible o papel esencial das mulleres para o sustemento da vida e daqueles traballos esenciais para a sociedade. Como digo, a crise do COVID deixou en Galicia unha destrucción de, quero ser exacta, 21.000 empregos, dos que 15.900 de 21.000 empregos ocupados por mulleres. Por outro lado, a fenda salarial, a pesar de que todos sabemos que é ilegal, continúa a superar o 20%, e ten tamén pois, o seu correlato na fenda das pensións, cobrando as pensionistas galegas 300 euros menos de media. Na Galicia antes da COVID, pois hai xa máis dun ano, o feminismo galego pois saía ás rúas baixo o lema de sen coidados non hai vida, e a pandemia acabou demostrando ser un acerto este lema. Un ano despois a situación non mellorou e hoxe pois son máis as mulleres que están precarizadas e que tiveron que asumir de balde, xa digo gratuitamente, traballos de coidados que deberían estar cubertos polos servizos públicos. E ademais a violencia contra as mulleres segue presente, iso é unha obviedade, e hai un retroceso da súa visibilidade, ademais das dificultades para acceder aos servicios e ter contacto social precisamente polas restriccións que se impuxeron coa pandemia. Entón, bueno, isto é un pouquiño o resumo do que recolle o BNG na súa moción para conmemorar o 8 de marzo e os acordos, pois, expresar o compromiso desta corporación para traballar contribuindo a superar esta situación que veño de relatar. No punto 2, demandar do Goberno Central o aumento dos recursos destinados á inspección laboral e a súa transferencia á Comunidade Autónoma Galega e da Xunta de Galiza o impulso da creación dun corpo específico de inspección laboral que teña competencia para realizar inspeccións aleatorias para testar a exixencia ou non de discriminacións por razón de xénero. E, no último punto, instar a Xunta de Galicia a asumir as súas competencias en materia de atención á dependencia e, mentres tanto, en canto estas competencias sexan exercidas nunha gran parte fundamental polos concellos galegos, incrementar, nomeadamente, o financiamento que achega ao sustemento do servicio de axuda no fogar, para cubrir o custe real da prestación dos servicios e como modificación da actual normativa para que as empresas que vulneren os dereitos laborais e salariais das traballadoras non poidan concorrer aos procesos de licitación. E a ver se entre todos, de unha vez por todas, pois, contribuímos a mellorar a situación que sofrimos as mulleres. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Suárez. Señor Dieste. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez. Tenga a palabra. Imos a votar a favor. Vale, grazas. Señor García.
estamos de acordo. Vamos a votar a favor. Muy bien. Segundo turno, señora Torrado. Sí. Habla. Bueno, a ver, evidentemente, o BNG presentou a moción cando a tiña que presentar, pois no mes de febreiro, con motivo das mobilizacións feministas que se deron o 8 de marzo. Nós no pasado pleno tamén trouxéramos unha proposta tamén relacionada con todo o movimento do feminismo, que era a constitución dunha mesa local para a prevención e en contra da violencia machista no noso Concello, que saleu a favor. Unha mágoa que non pudera en aquel pleno debatirse esta moción, incluso outra que trae o Partido Socialista, pero tamén unha mágoa, quero recordalo, porque esta moción estaría ben tamén, que decía que non había cuestións importantes para convocar un pleno no mes de abril, que suprimiron unilateralmente o Partido Socialista, pois, ademais de poderse incorporar o concelleiro que estaba á espera de tomar posesión nesta corporación municipal, pois tamén podíamos traer estas mocións como a do 8 de marzo que presenta o BNG ou a do Partido Socialista ou outras que tamén nos quedaron no pleno pasado. Quero deixalo tamén encima da mesa porque ás veces cando debatimos algo que foi fai 2 meses tamén hai que poñer en antecedentes a xente que nos escoita porque estamos falando agora do día 8 de marzo. E falando en concreto da moción, quería decir un par de cuestións solo, non? Por unha parte, ponse de manifesto que a celebración desta data, e este ano en particular, se veu moito máis acentuado pois esa sociedade patriarcal na que seguimos vivindo, aínda despois da suposta igualdade de dereitos entre homes e mulleres no noso país, pero que o pudemos ver e constatar claramente nas mobilizacións que se deron o 8 de marzo deste ano. Porque a moción é en apoio destas mobilizacións, non? Ademais de outras cuestións que apuntaba tamén Raquel. Veuse máis claramente, e eu vou dicir en varios exemplos. Cando estábamos ás vísperas dese 8 de marzo, recordade nas prensa que decían, hombre, mulleres, non vos movilicedes, es que tenemos la pandemia encima, é que, claro, podéis esperar, como non levamos siglos e siglos esperando, e non levamos siglos e siglos reivindicando, non, las movilizaciones feministas pueden esperar. Os negacionistas que saliron á rúa en manifestacións sin mascarillas, eses hai que non lle podemos coartar a súa liberdade de expresión. Aqueles do barrio de Salamanca que saliron con los palos de golf en contra do goberno de Madrid, eses, bueno, hombre, non vaya a ser, que tal? Pero as mulleres feministas do noso país, o 8 de marzo, tiñan que estar pendientes de que non vai a ser que expandíramos o virus feminista no Estado español. E mesmo tamén, ainda vimos outro día, celebrando esa libertad, en Madrid, en Génova, celebrando unha libertad, pero as mulleres feministas o 8 de marzo tiñan que estar alienadas, como sempre buscaron que estuéramos as mulleres, que fóramos guiadiñas, que non protestáramos, que non criticáramos e que tiñamos que ir polo orden que se nos estaba a impoñer. Pero, bueno, por sorte, a movilización feminista dou unha vez máis un exemplo claro de democracia, de saber estar, de loitar polos dereitos. Foron innumerosas as mobilizacións que houve, que estaban total e absolutamente observadas por todo o mundo. Nunca tantos manuales de atención al protocolo COVID había nas mobilizacións como foi no 8 de marzo. E, sin embargo, cumpliron en Boiro, os que estivemos aquí tamén loitando por esa igualdade real entre mulleres e homes, e tamén cumpliron en Compostela, na Coruña, en moitísimas partes do territorio galego e tamén do Estado. E, por último, e evidentemente, aí o meu apoio, ese exemplo que estuveron dando, e, por suposto, que respaldamos dende a nosa organización,
Tamén, a outra cuestión que se pon en tela de xuicio, a outra vertiente que vimos durante esta época de pandemia foi a situación dos coidados, que todos safamos desta pandemia pois maioritariamente grazas ao traballo das mulleres. E grazas ao traballo das mulleres porque na maioría dos casos precisamente eran os sectores e servicios esenciais os que maioritariamente eran traballadores femeninas, mulleres. E por iso incluso se veu máis en esta pandemia como había determinadas e hai determinadas diferencias nos coidados, diferencias na atención, ou mesmo incluso en algúns sectores que tamén non entendo moito na situación de pandemia, como a estas alturas, por exemplo, un colectivo como son as caixeiras dos supermercados ou outro tipo de colectivos, como non están xa de algún xeito catalogados á hora de recibir a vacuna, por exemplo. Me parece que é un sector onde é moi difícil tamén manter as distancias e que tamén me parece que deberan, e que además demostraron, o sector da conserva, o sector das caixeiras de supermercados, que tamén demostraron estar á altura durante este ano en situacións moi complicadas. Entón, bueno, evidentemente imos apoiar a moción por estes dous cuestións, poñen de relieve unha situación importante da situación da muller no relacionado cos coidados e tamén, como non pode ser de outro xeito, pois o apoio ás mobilizacións do 8 de marzo, pois que foron un claro exemplo de como hai que loitar polos dereitos cada día e, ademais, incluso, dando exemplo e cumplindo con todas e cada unha das normas que nos puxeron con motivo da protección contra o COVID. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez? ¿No? Señor Ruiz? A palabra. Sí, simplemente anunciar que vamos a votar a favor da proposta dos compañeros do BNG. Moitas gracias. Señor Díaz, segundo turno de intervención? No. Moi ben, pois vamos a pasar á votación do punto número 11 do orden do día. Votos a favor? Moi ben. 17. Moi ben, pasamos ao punto número 12, expediente 1403/2021, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE sobre plan de rescate para os sectores da hostelería e o turismo. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Segundo, señor Antonio García. Segundo, señora Torrado. Segundo. Ten a palabra, señora Suárez. Gracias, señor presidente. Nada, simplemente anunciar o voto favorable do BNG, dicir que a parte de un plan de rescate para o sector da hostelería, pois inclúe tamén a outros sectores que foron afectados pola crise e, ademais, pois o que hai que aportar para este plan de rescate é unha porcentaxe proporcional do orzamento de cada administración, que é un pouquiño o que recollía tamén na moción que se aprobou no último pleno e que presentou o BNG, que fose a parte proporcional. Non así, por contra, a do PP, que estimaba unha cantidade e tiña que asumir determinado porcentaxe xunta, determinado porcentaxe as deputacións e determinado porcentaxe as administracións locales que non viña sendo proporcional ao orzamento de cada unha. Entón, esta, a parte de que presenta para o plan de rescate a axuda dunha parte do orzamento proporcional, pois tamén, como dixen antes, pois ten en conta máis sectores que o da hostelería, ten en conta todos os sectores que se viron afectados. Entón, imos votar a favor. Gracias. Moitas gracias. Señor Ruiz, a palabra. Gracias, señor presidente. Esta proposta que traemos para a súa aprobación emana de unha que sae, como xa se dixo, da Deputación da Coruña, en a que se propón que cada administración autonómica, provincial e local aporten o que sería o importe igual ao 1% dos seus orzamentos para a creación desta bolsa de axuda aos sectores máis afectados polas medidas de contención de pandemia sanitaria. Esta medida significaría que o Concello de Boiro tería que aportar a este fondo común unha cantidade que rondaría os 150.000 euros, a Deputación da Coruña unha cifra cercana ao 1.840.000 e a Xunta de Galicia ao redor de 116 millóns de euros.
e non os 75 que ten anunciado que vai adicar. A diferencia, como se ve, é considerable. Solicitamos, pois, o voto favorable a esta proposta, que, como digo, crea un fondo común entre as tres administracións, aínda que a local e a provincial non se viron incrementadas as achegas dentro do Estado e a autonómica sí. E esta autonómica a que recibe fondos suplementarios do Estado e, á vez, a que se fai reacia a poñelos nas mans dos que máis o necesitan en este momento. Como digo, solicitamos o voto favorable para que esta proposta se permita a creación deste fondo común. Muchas gracias. Señor Díaz, el primer turno de intervención. La palabra. Sí, bueno, nos vamos a apoyar esta moción. Todo o que sexa plans de rescate a favor da hostelería e do turismo, me parecerá. Nos decir que xa viñeron a nosa moción a pleno, a parte de axudas directas que xa a Xunta de Galicia concedeu e sigue concedendo, a parte das rebaixas fiscais que se propoñen en distintos impostos, que xa o veremos, e outras medidas, eu creo que é a mellor medida que pode tomar a Xunta para os hostaleiros. 1%, 50 millóns para o Concello de Boiro. Bueno, eu creo que podíamos facer un esforzo bastante maior. Por tanto, estar contentos con 1%, cada dimensión do problema, se dividimos per cápita por familias, é irrisorio. Podemos quedar todos contentos con 1%, pero as previsións están sin cubrir, as medidas fiscales sin tomar. Pero, bueno, todo o que veña en favor desta xente a favor. Eu creo que se pode facer moito máis. Muchas gracias. Segundo turno de intervención, señor Muñiz. Sí, bueno, dada a excepcionalidade da situación, inda que, unha vez máis, non entendemos esta forma de facer política, na que se utilizan hasta situacións máis insospechadas para utilizarse como armas arroxadizas, bueno, é evidente que temos que apoiar calquer plan que antepoña axudas directas á economía real e, en particular, ao sector da hostelería e do turismo, porque non deixa de ser un piar da economía en Galicia. Imos a votar a favor. Muchas gracias, señor Muñiz. Señor Antonio. Sí, estamos de acordo ca moción. Trátase de dous pilares importantes na economía nosa e, como non podíamos de outra maneira, darlle o noso apoio. Muchas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Sí. Bueno, a primeira moción que se trouxo a este pleno por parte do noso grupo, unha vez rematado o período de confinamento total, foi precisamente pensada exclusivamente nas problemáticas da crise económica provocada pola pandemia, non? En particular, tamén facíamos propostas de cando, ademais, foron varios grupos tamén os que o trouxeron, que tamén hai que dicilo, pero fomos nós, propuxemos nós antes, dende as corporacións municipais, que incluso o vin desde outros estamentos. Porque a verdade é que no momento de que o noso grupo, por exemplo, presentou unha proposta nesa liña, aínda casi non había movementos en outras esferas que incluso son máis competentes que a Corporación Municipal para adoptar esos acordos e que iban encamiñadas precisamente en facer paquetes de medidas para reactivar sectores que estaban moi castigados como pode ser a hostelería e o comercio local. Sí que volvo a insistir, igual que insistí nas outras ocasións que falei do tema, en que para recibir esas axudas se teña en conta que aqueles beneficiarios das axudas, esas entidades que necesitan o apoio, que sempre se cumplan e que se garanta por parte da administración local que os perceptores desas axudas cumpran coas obrigas laborais do persoal ao que presta servicio neses establecementos. Para nós é fundamental que se teña en conta
esta situación, porque se o hosteleiro lle vai mal, pois as persoas que traballan para eles pois lle irá peor, non? E por último, bueno, pois efectivamente estamos a favor de que se incorpore o 1%, que se destine un 1% ou máis cantidade. Nós tamén era o noso punto 10 dese programa que lle fixemos, desas propostas que lle fixemos chegar ao Partido Socialista para os orzamentos, tamén iba nese camiño, pero evidentemente para que este acordo sea resolutivo hai que ter os presupostos, porque por moito que aprobemos aquí, se despois non hai presupostos, pois malamente, aínda que sexa unha moción tipo, malamente poderemos executar os acordos deste pleno, non? Moitas gracias, vamos votar a favor. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno de intervención. Señor Ruiz, ten a palabra. Bueno, eu agradecer o apoio ás forzas políticas para esta moción e simplemente facer unha aclaración á xente que nos está a ver desde a casa, que cando nos falamos das dificultades que tuvemos o ano pasado, as forzas políticas nos din que non nos podemos escudar no COVID para nada, e cando ven unha moción deste tipo, pois facemos referencia á catástrofe social que estamos a viver por culpa do COVID. Aclarar a xente que está na casa que non nos estamos a equivocar, que forma parte simplemente do feito político. Moitas gracias. Señor Díaz, segundo turno. No. Pasamos á votación deste punto número 12 do orden do día. Votos a favor. 17 votos a favor. Moitas gracias. Pasamos ao punto número 13, expediente 1404/2021, moción do Grupo Municipal do PSG-PSOE sobre o Día Internacional das Mulleres. Primer turno de intervención, señor Rodríguez, no. Señor Antonio García, no. Señora Torrado, primer turno. Señor Suárez. Ten a palabra, señor Suárez. Gracias, señor presidente. Nada, simplemente anunciar o voto favorable do BNG. Moitas gracias. Señor Ruiz, primer turno. Gracias, señor presidente. Esta pandemia puxo de manifesto, unha vez máis, o papel fundamental da muller en esta sociedade actual, non só no ámbito investigador, na búsqueda de solucións á crise sanitaria, senón tamén no da atención médica, donde é maior o número de mulleres médicas que o de homes e é moi significativamente superior no caso da enfermería, por exemplo. Por esta pandemia supuxo tamén certificar, unha vez máis, que son elas as que levan o papel principal e en ocasións único no cuidado particular do ámbito familiar. Este último, sin ningunha contraprestación económica e moitas veces en detrimento da súa propia proxección profesional. Este é o lema que elixiu Nacións Unidas para este Día da Muller, por un futuro igualitario no mundo da COVID-19, e a moción que presentamos para hoxe para a súa aprobación, solicita este acordo. Primeiro, impulsar e reforzar dende o ámbito municipal as políticas de igualdade, introducindo a perspectiva de xénero en todas as políticas levadas a cabo dentro do Concello de Boiro, instar a Xunta de Galicia dentro do seu marco competencial a impulsar políticas dirixidas a pechar as moitas fendas existentes, a fenda laboral, a fenda salarial e a digital, fomentar actuacións destinadas a impulsar a corresponsabilidade, correxir as situacións de desigualdade das mulleres dentro do ámbito rural ao investigador e tecnolóxico, despregar políticas dirixidas a loitar contra a pobreza infantil e as das mulleres con fillos e fillas a cargo e, por último, dar traslado deste acordo plenario da Xunta de Galicia. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Muy bien, moitas gracias. Pasamos a votación. No, segunda, sí, perdón. Señor Rodríguez, segunda, sí, perdón. Gracias, presidente. Bueno, a verdade é que, sinceramente, señor Ruiz, de verdade cree que durante a pandemia parte de nós estuvemos en outro planeta, realmente non somos conscientes do que ocorreu, vostede non se dá conta de que é moi fácil establecer comparacións entre os distintos concellos da Bisbarra e ver cal é a diferencia na xestión durante a pandemia, non digo antes nin despois, na xestión, na inversión, na capacidade de resolución. O sea, e que hai momentos en que
un chega a pensar que en Boiro tuvemos unha variante boirense do COVID, que paralizou a administración, que lle quitou os folgos á xente, e que realmente que nos atontou un pouco a todos. Bueno, eu resístome a creer. Eu, desde logo, non a pillei. Teño absolutamente claro. Recoméndovos que vos vacunedes canto antes, porque, desde logo, hai moito negacionista por aí adiante, e eu son o primeiro. Non existe variante boirense. É unha excusa como outra calquera. Pero, bueno, o que íbamos, que a moción. Imos a apoiala. Imos a votar favorablemente. Señor Muñiz. Señor García, ten a palabra. Gracias. Sí, nós tamén a vamos a apoiar. Moitas grazas. Señora Torrado, ten a palabra. Ostras. Pois si variante do COVID non sei se hai, pero excusas bastantes. Bueno, vale, non vou poñer o que me chivatean por aquí, porque, bueno, a verdade é que se empezamos a pasar para sacar fotos, para panfletos de cousas, claro, só podemos atender o COVID, pero sacamos un panfleto con un montón de fotitos do que estuvemos facendo, campañas de promoción, bueno, non vou dicir máis. Pero é que, ademais, non, porque ven a cuestión do tema. Se estamos falando da hostelería, das necesidades, que menos que a primeira administración, que a máis inmediata, que sea áxil a hora de darlle respostas. Como non pode ser. Ora, o COVID vai a paralizar todo. Va a paralizar, pois, precisamente, é cando temos que estar máis espabilados e movernos máis rápido. Xa o decía eu, a primeira moción, polo menos de proposta que fixemos nós, na nosa labor de oposición, porque erades 5 e podíades facelo todos vosos 5, e a miña responsabilidade como membro da oposición foi que o que primeiro me preocupou é poñer encima da mesa propostas en relación á situación económica pola que pasaban os nosos hosteleiros, os nosos comerciantes e a nosa actividade económica no noso concello. Esa é a miña responsabilidade. E a súa responsabilidade é utilizar as propostas que lle fan os seus compañeiros de corporación e poñelas en práctica. E para iso fan falta orzamentos tamén, como non pode ser outro xeito. E, ademais, yo digo, con coñecemento de causa. Entón, na cuestión da moción non me vou a explayar máis do que xa o fixen ca moción do bloque, vou votar a favor, pero, bueno, no punto segundo, cando ustedes instan ao Goberno da Xunta de Galicia a facer unha chea de cousas, insten tamén ao Goberno do Estado. Digo eu, porque creo que tamén ten competencias. Porque a veces o de copiar e pegar mociones tipo, vamos alí e facemos presión na Xunta de Galicia, ustedes, cando gobernan, igual que a miña responsabilidade como concelleira da oposición, é presionar a ustedes para que gobernen, e que gobernen ben, e que o goberno para o conxunto da poboación de Boiro, pois, evidentemente, aquí, pois, eu voto en falta que, igual que se insta ao goberno da Xunta de Galicia, que se insta tamén ao goberno do Estado a facer políticas a prol da igualdade entre mulleres e homes no noso país, non? Porque, ademais, pois mira que non ten tamén competencia o Estado para poder actuar no ámbito da igualdade entre mulleres e homes. Bueno, se o queredes meter como proposta, metédelo. Eu, de todos os xeitos, vou votar a favor, porque neso non vou facer tampouco un debate tardar tempo en estas cuestións, pero voto en falta que, igual que demandades a Xunta, que vos apliquedes vos o conto que gobernades e que tamén yo apliquedes os vosos compañeros de Madrid. Moitas grazas, señora Torrado. Señora Suárez? No? Señor Ruiz? Sí, bueno, era un pouco de ironía nada máis para dar unha nota de humor. Non esperaba de vostedes que se ofenderan tanto. Estamos a falar da moción das mulleres e non do COVID, pero por aclarar unha cousiña nada máis, señor Muñiz, cando fala da variante boirense da pandemia, Ribeira non ten orzamentos, a Pobra non ten orzamentos, Rianxo non ten orzamentos, e de Noia e do Son, pois non coñezo agora a realidade, pero non me extrañaría.
deste 21 non están. Non están. Digo porque, como fai usted mención á variante boirense da pandemia, non estou entrando nun diálogo. Moi ben. Señor Díaz, ten a palabra? Non. Moi ben. Pois vamos a proceder a votación deste punto número 13 do orden do día. Votos a favor? 17. Vale, moitas gracias. Punto número 14, expediente 1406/2021, moción do Grupo Municipal do PSG e PSOE sobre a política do Goberno galego en relación co seu financiamento aos concellos do Servicio de Axuda ao Fogar. Empezamos co primer turno. Señora Torrado, primer turno. Señora Suárez, señor Ruiz, primer turno. Ten a palabra. Gracias. Como aparece reflexado na moción que presentamos, a axuda ao fogar é unha competencia impropia que asumen os concellos cando lles corresponde ás administracións autonómica e estatal. En do ano 2012, que foi o último de referencia para poñerlle precio a este servicio, este non fixo máis que aumentar, e son os concellos os que teñen asumido durante todo este tempo este incremento para poder garantir un servicio de calidade e unhas condicións de traballo dignas. É por isto que solicitamos o acordo plenario para instar a Xunta de Galicia a que incremente o financiamento do servicio de axuda no fogar por ser da súa competencia, o cal permanece conxelado dende o ano 2012, de modo que se axuste o prezo actual vixente, trasladarlle do acordo ao Parlamento de Galicia e trasladar o acordo á Federación Galega de Municipios e Provincias. Moitas gracias. Señor Díaz, de primer turno de intervención. Nós vamos a votar a favor, pero queremos matizar que isto é para todo Galicia, pero eu quería recordar a situación de Boiro. Cando empecé había máis de 500.000 euros da Xunta, agora hai máis dun millón, máis que duplicouse, e eu creo que este ano que se incrementaron unhas horas. Parece que dan equipidades para os outros concellos, pero facede algo por o noso. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, señor Rodríguez. Sí, bueno, que realmente que estas mocións que ao final o que fan é poñernos en un brete, porque, claro, como vamos a votar, por moito que sexan mocións tipo, como vamos a votar en contra ou ni sequera absternos en según que cousas, non? Pero outra cousa distinta é que a mí o que me desconcerta é que o PSOE, que ten representación política no Parlamento de Galicia, e máis concretamente o que foi candidato e que é número 1 do partido, o señor Caballero, que non teña a capacidade de levar isto adiante ou de plantexalo onde ten que plantexalo, e o que teña que facer é recurrir a presionar aos concellos nos que goberna o seu partido, pois para tratar de, unha vez máis, estar lanzando boomerang para un lado, para outro, e ao final sempre volve a chedar na testa. En fin, imos a votar a favor. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Antonio, ten a palabra. Sí, o noso grupo vai a votar a favor. Vale, moitas gracias. Señora Torrado, segundo turno. Bueno, evidentemente, xo dicía aquí alguén, con este punto non hai opción de votar. E non é que este buscando un argumento para votar en contra, ni moito menos. Pero sí que quero poñer de manifesto que, a pesar de instar a Xunta de Galicia, sí que está acontecendo nos concellos, e así aproveito tamén para deixalo aquí encima da mesa para que o estudien, que todos estes contratos que se formalizan cas empresas prestadoras de servicios de asistencia no fogar, pois a verdade é que están tan apretados incluso pola propia administración que ás veces o que chega aos salarios dos traballadores e traballadoras, maioritariamente traballadoras, outra vez estamos falando dos coidados, do sector coidados que maioritariamente é emprego femenino, e precisamente os salarios que chegan a esas persoas que prestan este servicio tan necesario para un estado de benestar e para os nosos maiores, pois a verdade é que a veces
unhas condicións moi precarias e unhas condicións que nada ten que ver co ótimo desde un punto de vista social, non? Entón, eu fago esta reflexión aquí, para que no ámbito das nosas competencias, con independencia de que lle pidamos á Xunta que incremente o financiamento, al Estado ou a quen faga falta. Sí que tamén nos poñamos nosos deberes como corporación municipal, como pleno, porque nós tamén temos uns contratos coas empresas que prestan este servicio, ou ben que asumamos a gestión directa por parte do Concello e que se vigile claramente que se cumpran en todo momento as condicións laborais de todas estas traballadoras, nomeadamente mulleres, que traballan neste servicio tan necesario. É un matiz que quero facer aquí, porque a veces hai que facer algunhas reflexións sobre cousas que a veces non figuran nas mocións tipo, pero sí que teñen que ver coa gestión ordinaria dun concello si queremos facelo dende unha perspectiva social. Moitas grazas, señora Torrada. Señora Suárez, ¿no? Señor Ruiz, ¿no? Señor Rubiaste, segundo turno. Muy bien, pues pasamos a votación deste punto 14 en orde do día. Votos a favor? Moitas grazas. Pasamos ao punto número 15, o expediente 2843/2021, moción do Grupo Municipal do BNG sobre o futuro do sector financiero en Galicia. Empezamos o primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor García, señora Torrado. Segunda. Gracias, señor presidente. Ben, estáse dando o peche de sucursais bancarias en toda Galicia. Non se oi? Perdón. Sí? Ahora? Vale. No, dicía que se está dando o peche de sucursais bancarias en toda Galicia. Bueno, aquí en Boiro, como todos sabedes, pois sufrimos a ameaza tamén do peche da sucursal da banca de Escarabote. O peche da banca que trae como consecuencia pois é un grave prexuízo para a veciñanza, entre outras cousas porque vai ter que desplazarse e vai ter que vir ao centro de Boiro para facer as súas xestións, cando moitas veces falamos de persoas maiores que non teñen os medios necesarios ou suficientes para poderse desplazar, ou porque, por condicións de calquer tipo, físicas ou de saúde, pois non poden. Ou tamén vai ter como prexuízo facer a estas persoas dependentes de outra persoa que lle faga as xestións de xeito telemático ou de maneira digital e, unha vez máis, a quen afectaría sería estas persoas maiores que é onde máis se pon de manifesto a fenda digital. Moitas veces, porque parece que a crise do COVID que sirve tamén como pretexto para afastar as administracións e pechar e privatizar servicios, que cando nos diriximos a unha administración, non, é que se usted non pide o vez, pois non pode vir, ten que vir outro día con veto. Entón, que a crise do COVID non sirva tamén como pretexto para privatizar servicios, para pechar administracións e para alonxar os servicios da veciñanza. Porque iso sería algo que entre todos tampouco non podemos consentir, non? E o peche da banca de Escarabote, sí, claro que trae consecuencias, como digo, pero non só para a veciñanza de Escarabote, senón para toda a cidadanía, posto que vai provocar, ao ter que vir ás oficinas que están no centro de Boiro, vai a provocar máis colas para poder entrar nas oficinas, como digo, daqui do centro de Boiro, e, polo tanto, un empeoramento da calidade do servicio. Ademais, témonos que dar de conta que cando un peche dunha entidade non afecta só aos usuarios desa entidade, que senón tamén afecta ao resto da poboación, porque cando unha persoa se dirixe a facer unha xestión nunha entidade ou nunha sucursal calquera, pois sabemos moitas veces que se aproveita para ir consumir a un bar, para ir mercar determinado cousa a unha tenda, entón é algo que nos afecta a todos, non? E que afecta tamén a quen ten un negocio cerca. Ademais de todo isto, das consecuencias para a veciñanza, pois o peche da banca de Escarabote ten como consecuencia a destrucción de postos de traballo e a precarización do emprego, posto que, claro, vai supoñer unha maior carga de traballo para os empregados e para as empregadas.
Penso que a casuística é coñecida por toda a corporación. No BNG presentamos esta moción para tratar de impedir precisamente o peche da banca de Escarabote e imos facer todo o que estea nas nosas mans para que non peche, para que a banca reconsidere esa decisión. Imos apoiar a veciñanza en todo momento, tal como fixemos xa o martes pasado nas protestas que convocaron diante da sucursal de Escarabote, que estivemos ali apoiando, e para que reconsidere a banca, pois, con todas esas presións, pois, manter ese servicio. Dende aquí, dende esta corporación, quero animar precisamente a toda esa veciñanza a continuar cas súas protestas, porque a presión social moitas veces é a que contribúe e axuda moito aos cambios de decisións que queren tomar certas entidades. Entón, dende aquí o ánimo á veciñanza de Escarabote a seguir movilizándose, a seguir coas súas protestas hasta que consigan o seu obxectivo. Nada máis que dicir, estamos ante un novo abuso da banca e penso que é algo que non se pode permitir e que toda esta corporación está de acordo e que apoiaremos esta moción. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señora Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, nos anunciamos por parte do noso grupo voto a favor a esta moción que nos presenta e indicar que ao final farase bo aquela proposta de crear bancos nacionais, porque o que vamos a acabar é por crear na cidadanía a necesidade, porque está visto que as entidades non miran polos intereses dos cidadáns, simplemente miran polos seus propios intereses. Moitas gracias. Señor Díaz, ten a palabra. Bueno, evidentemente nos vamos a apoiar esta moción para todo Galicia, porque é un tema de país, de persoas, de sociedade, de xente que traballamos por as nosas familias e por o noso país. Evidentemente a banca ten que ter unha responsabilidade social corporativa que hoxe está tan de moda, que presumen todas as empresas. Dar un servicio social está moi ben. Eu creo que estas medidas teñen consecuencias sociales, generan distorsións familiares, laborales, personales, en sectores sensibles da sociedade, con pouca mobilidade, con poucas capacidades, xa como vamos a ter todos, fruto da idade, e consecuencias familiares, bueno, van a levar os netos, os fillos, ao banco, ao boiro, tal, vamos a ver. Vamos a ver. Hai modelos bancarios en Europa. Se miramos a Alemania, podemos velo. Se non queremos mirar a Alemania, non miramos. E podemos comparar unha banca especializada, sectorizada, regulada, cada banco ten que facer as súas cousas, non pode entrar en certo... Vale. Pero, bueno, eu creo que é un error da sociedade, de algunhas persoas da sociedade, que parece que non vemos cada vez menos, máis números e menos persoas. Parece que detrás do dinheiro que teñen os bancos non hai unha familia que aforra, non hai unha familia que traballa, e que temos que ser esclavos do traballo e máis do que nos manejan os cartos. Eu non son comunista, son liberal, pero non me gustan que me abusen de min. Está claro. Eu sei que isto pode doer, non sei cando me tirarán das orellas, pero bueno. Pero o mundo non pode ir así. No caso de Escarabote está clarísimo. Primeiro o meu pueblo, primeiro os meus veciños, un pueblo que nos anos 60, 70, 80, 90 acarrexou da emigración, do bacalao, da pesca da altura, da pesca de baixura, do marisqueo, das conserveras, das mulleres que traballaban na conserva, iban a Onza de Oro, bueno, antes era de Barreras ou a do Belga, ou como lle queren chamar, de Escarabote, a fábrica de terrazos. Escarabote foi un pueblo pujante. 17 tiendas, zapaterías, 3 ou 4 zapateiros. Era la leche. Estaban casi todos baixos ocupados. Bares, gracias a Dios por doquier para disfrutar despois do traballo. Pero que isto non pode ser. Antes era unha banca familiar que prestaba servicios, xa arreglaba as becas, o tema da declaración da renta. Eu recordo eso. E agora somos meros objetos. Pero como se vai a manejar unha persona por maior telemáticamente con unha tarxeta? Se apenas a veces pode andar, se apenas pode ver.
Pero alguén contempla que un pueblo de 3.000 habitantes, como o Escarabote de toda Galicia, que as súas circunstancias rurales, pero non é Madrid. Pero os cartos de Escarabote e das aldeas galegas valen o mismo que o de Madrid. Vale, os mismos 166 pesetas con 300 e pico de €1. Isto é o que temos que mirar. É que non pasa como das preferentes, que vivimos aquí neste concello encerrados, que tamén me tiran das orellas. Como a valentía de telos aquí, ou das subordinadas, pero isto que quere ser? Con o noso traballo, con o noso carto, facernos pasar polo bar. Isto non pode ser. E nós vamos a votar a favor desta moción, porque é de ben nacido. É de ben nacido. Sobran se son economistas, se son banqueros, son tan listos. Hai moitas cousas que facer. Ora, que traballen. Traballen, que expriman, foron a universidade, foron tal, levan corbata, levan tal, que traballen, que expriman. E se non, que miren para quen sabe. Moitas gracias. Segundo turno de intervención, señor Rodríguez, ten a palabra. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, decía o señor Dieste que hai distintos modelos por Europa de bancas alternativas, sistemas bancarios, etc. Bueno, eu creo que estamos ante un claro exemplo de un modelo de banca, pero sobre todo de un modelo de como non facer as cousas con a banca que chegou a ter capital público, que acabou quebrada, que acabou sendo mal vendida. Perdón, antes de ser mal vendida, foi rescatada con capital de todos os cidadáns, non só de Boiro, de Galicia, de España, senón de toda a Unión Europea, incluso a nivel mundial, ou casi, porque houve países que se opuxeron a esa tropelía, e agora o pago que temos é este. Bueno, eu quero decir dúas cousas. A primeira é que, de Ciudadanos, por cuestións laborales non pudemos estar presentes na manifestación que se celebrou en días pasados en Escarabote, pero que nadie dubide de que estamos ao lado do pobo de Escarabote e solidarizámonos absolutamente con eles na reclamación de que se manteña aberta a sucursal de a banca no núcleo. E por outra parte, tamén instamos ao Concello a que, tendo en conta que quen administra fondos de todos os cidadáns e se depositan en entidades bancarias de un tipo ou outro, pois se faga valer, faga e presione na medida do que sea posible, faga forza para que, bueno, para que de algún xeito teñan en consideración e reconsideren a decisión que de outro xeito probablemente non van a reconsiderar. Nada máis, imos a votar a favor. Gracias. Señor Antonio García, ten a palabra. Segundo turno. Sí, totalmente de acordo co contido da portavoz do BNG. Nos parece un abuso total e, como di Carlos, a parte de rescatada foi regalada prácticamente. Está dando uns beneficios tremendos e está causando un dolor sobre todo as persoas maiores que se están, vamos, como podría decirlo, están collendo unha ansiedade tremenda. O que teñan que desplazarse desde Escarabote hasta Boiro a solucionar os seus problemas, eso o ven, pero a 1000 leguas. Entón, estamos totalmente de acordo e vamos a votar a favor. Moitas gracias, señor García. Señora Torrado, a palabra. Bueno, pois, primeiramente, decir que me sinto moi orgullosa da movilización que se fixo en Escarabote por parte dos veciños e das veciñas do meu pobo en mobilizarse en contra de algo que é claramente xusto e desde o punto de vista do que o solicita, neste caso, os veciños e as veciñas de Lampón xa
anunciei que eu, por desgraza, non puden estar nesa movilización e algo que me entristeceu de xeito notable, porque eu son das que creo que precisamente é a movilización social a que rompe a maior parte das barreiras que se impoñen neste caso polos poderosos, polos poderes económicos, por motivos laborais. Evidentemente, eu traballo en xornada de mañán e a 50 kilómetros do noso concello, polo tanto, era imposible poder acudir a esa mobilización tan importante, non? Porque se veu tamén que se mobilizou o conxunto do pobo de Escarabote. Ademais de que se veu as forzas políticas, como estamos vendo agora aquí, respaldando a veciñanza do pobo, tamén se viron outras forzas vivas da propia parroquia que se movilizaron, o Sporting de Lampón, pois todo o que ten que ver co cura párroco, ca Asociación de Xubilados de Escarabote, vamos, algo que evidentemente afectou claramente, pois incluso ao modelo de vida que tiñamos en Escarabote, o que temos. Eu que vivín pegada á Caixa de Aforros non me imagino, vivín pegada hasta os 13 anos na Caixa de Aforros, non me imagino Escarabote sin a Caixa de Aforros. E penso, a ver, eu, evidentemente, xa por idade, te moves en outros ámbitos de internet ou na banca electrónica e demás, pero que non me imagino eu a miña avoa ter que vir a Boiro a facer as súas gestións de índole financiero, porque evidentemente acabaremos axudando nos veciños e, por desgracia, chega ao peche desas entidades financieras que afectan a Escarabote, pero que é un plan ordenado, porque afectan Palmeira, en Vilanova, e son un conxunto de sucursais que están pechando en todo o territorio galego, que se nos unimos, eu creo que somos can de parar esta barbarie que supón, sobre todo, para a xente maior. E, en resumen, despois de escoitar os concelleiros e concelleiras desta corporación, non vou filosofar moito deste, pero con el capitalismo hemos topado. Non vou filosofar moito no sentido de que non vai a ser que acabemos falando de Cuba ou Venezuela, pero sí que quero deixar entrever que precisamente ese sistema o que provoca que no momento das vacas gordas, no momento que todo vai ben, eso de maximizar os beneficios, os máis ricos son máis ricos, nos quedamos co de abaixo e tal, pero vamos indo, pero cando as cousas van mal, precisamente pagan os de abaixo. Efectivamente, quitáchesmo da boca, non? Efectivamente, xa o vimos, ademais, con esta entidade. Vímolo na crise financiera, tuvo que ir papá Estado a rescatar as entidades bancarias, as caixas de aforros e ao sistema bancario. Vímolo cas preferentes, que foi un sablazo para toda a ciudadanía galega. E ven que si se movilizaron, si houbo movimento social, ven que conseguiron algunhas cosas, non a totalidade, pero porque se moveu a xente, porque veu que era unha tomadura de pelo, como que están intentando facernos agora. É unha tomadura de pelo que en un lugar como Escarabote, donde ali depositamos, eu creo que a maior parte da xente de Escarabote ten a conta en esa entidade financiera, depositamos os nosos aforros dos nosos fillos, as mareas do bacalao, o pouco moito que tuveran os veciños e as veciñas do noso pobo está depositado precisamente aí, en esa entidade financiera. Non me podo creer que a estas alturas queiran deixar sin servizo bancario ao pobo de Escarabote. Non me podo creer, pero claro, cando o sistema, en vez de pensar en facer servicios, está pensando en números, en maximizar beneficio, e aproveitamos ahora que temos a seguinte crise e já vamos metiendo en el ERE os traballadores e as traballadoras que traballan na banca e xa vamos como ya hai banca electrónica, ya estos viejiños, total, tienen solo la pensión, mira, que se vayan a outro banco, que arromben como podan, non? Eso que está detrás. Cando as cousas van ben, nos querían. Cando as cousas se estreitan ou buscan outros modelos, pois empezan a
a deixar de prestar servicios. E, efectivamente, pois, si ten que ir papá ou mamá Estado a resalvar as entidades financeiras, por que non unha banca pública? Por que non unha banca que este prestando un servicio social vinculado ao sistema financeiro do noso país? Que precisamente en estas situacións non este tan pendiente de maximizar o beneficio, sino de dar un servicio á nosa xente. Un servicio aos veciños e as veciñas de Lampón, un servicio de proximidade que é ou debe de ser o normal e o que se merece. Toda esta xente que leva toda a vida depositando os seus aforros na Caixa Galicia de Escarabote. En fin, animalos, si nos están escoitando, a que sigan na batalla, que sigan loitando polo que é xusto, que teñen a razón, tiñan a razón cando era das preferentes e teñen agora a razón de que isto é unha tomadura de pelo e que, por suposto, como xa manifestei, vayan a contar co noso apoio en todas as movilizacións que haxan e en todas as iniciativas que leven a cabo. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. Señor Ruiz. Señor Dieste, segundo turno. Vale. Nada, simplemente informar dos pasos que fixo este goberno no momento que tuvo constancia deste peche, cando aínda non era oficial. En primer momento que enviamos unha queixa formal á banca poñendo en coñecemento o que podía pasar e cale iban a ser os problemas dese cierre. Solicitamos unha reunión do cal estuven co director territorial da banca e máis o director de zona de Interladei, pois as inquietudes dos veciños e a problemática que se van encontrar os veciños se chega a facer este cierre, e posteriormente me reunín con representantes da plataforma que se creou para trasladarlle o que se había comentado nesa reunión e agora vamos a facer unha terceira reunión que será mañán pola mañán entre representantes da plataforma e o propio banco. Bueno, pois agora, como ben dicíamos ao principio, vou ler unha declaración institucional polo peche, polo cierre desta entidade bancaria. Entonces, vou a ler os grupos que firmaron todas as forzas, naturalmente todas as forzas políticas aquí presentes, que forman parte da Corporación Municipal deste Concello. Os grupos que conforman a Corporación Municipal do Concello de Boiro presenten a seguinte declaración institucional ao Pleno da Corporación do Concello de Boiro. Non, porque é unha declaración... perdón. Sí. Bueno, hombre, tranquilo. Vamos allá. Vamos a pasar a votación. Votos a favor? 17. Vale, moitas gracias. Perdón. Vamos a ler a declaración institucional. Os grupos que conforman a Corporación Municipal no Concello de Boiro presentan a seguinte declaración institucional ao Pleno da Corporación do Concello de Boiro sobre o peche da oficina que a entidade bancaria a banca ten no lugar de Escarabote. Os movementos que se están a levar a cabo dende as distintas entidades bancarias co único fin de reducir custes e aumentar a súa conta de ganancias ven en contra de facilitarlle a ciudadanía as xestións económicas que precisan. Uns destes movementos ven de ser anunciado nas últimas semanas, tendo como consecuencia o peche da oficina que a entidade bancaria ten no lugar de Escarabote, a que afectaría directamente a toda a veciñanza neste núcleo. Este peche tería como consecuencia que esta importante área social e económica do noso Concello perda un servicio de especial importancia para a vida cotiá dos veciños e veciñas, causando un grave perxuízo ás persoas usuarias do mesmo. Este peche afectaría as entidades e particulares, as empresas e comerciantes que se verían obrigados a desplazarse varios kilómetros para poder levar a cabo a xestión dos seus capitais e dos seus negocios. Este peche afectaría sobre todo a toda a veciñanza de certa idade que ten dificultades ante as tramitacións digitais que cada vez son con máis ansiedade. Se ven obrigados a realizar e para os que entrañan numerosas dificultades. Esa digitalización ten que ser unha ferramenta máis coa que conten a ciudadanía para levar a cabo as súas xestións, pero non pode ser a única e moito menos levar aparellada a eliminación do trato persoal e directo que precisan algún deles.
É por isto que, dende a Corporación Municipal do Concello de Boiro, en defensa dos intereses da veciñanza, facemos un chamamento á entidade bancaria, a banca, para que instala ao mantenimento da oficina de Escarabote os servicios que presta, para o que nos poñemos á disposición para contribuir ao mesmo en beneficio dos veciños deste lugar. Moitas gracias. Moi ben, pasamos á tira de control. O punto 16, dar conta das resolucións da Alcaldía, dar conta da resolución de aprobación da liquidación do orzamento de 2020, o punto 18, dar conta dos informes trimestrais da intervención e da Tesorería Municipal, primer trimestre 2021, 19 mocións de urxencia, e por último, rogos e preguntas. Sí, hai unha moción de urxencia. É que non é... Vale, hai unha moción que teñen todos aí, unha moción de urxencia do BNG, e moción para a suspensión temporal das sancións da zona azul... Perdón, de Boiro Novo, perdón. Moción para a suspensión temporal das sancións da zona azul ata que unha ordenanza a regule. Votamos primeiro a moción de urxencia. Votamos a moción de urxencia. Votos a favor? Moción para a suspensión temporal das sancións da zona azul ata que se regule unha ordenanza. Sí. É a mascarilla. Sí. Que non... Sí. Votamos a urxencia. Votamos a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Pois vamos a meter a moción de urxencia e empezamos co primer turno de intervención. Señor Rodríguez, venga para. Gracias, señor presidente. Bueno, unha vez máis non dou crédito. A ver, realmente, como se pode votar en contra cando hai detrás de isto, permitidme que o diga así, unha metedura de pata dunha envergadura inaudita? Perdón? Si se quer dar lectura á moción, quen a lee? Sí, sería conveniente, porque o resto dos concelleiros non a teñen. Sí? Bueno. A moción é moción para a suspensión temporal das sancións da zona azul ata que unha ordenanza a regule. Xustificación da urxencia. Actualmente non está aprobada polo Pleno Municipal, único órgano competente, a ordenanza municipal que regule o funcionamento e o réxime sancionador das zonas azuis, polo que a imposición de calquera tipo de sanción nesta zona de aparcamento limitado carece de marco normativo axeitado para a súa aplicación. Exposición de motivos. Primeiro, o Goberno nos últimos días vén de delimitar varias zonas das rúas do casco urbano de Boiro como zonas de aparcamento limitado, sen que exista unha ordenanza municipal que as regule. Esta circunstancia, además de contravir o artigo 93 do Código de Circulación, no que especifica claramente que ditas zonas teñen que estar reguladas mediante ordenanza municipal, crea unha inseguridade xurídica aos veciños que ven limitados os seus dereitos á hora de recorrer pola vía administrativa calquera sanción que lles poida impoñer ou estacionar neses lugares. Ademais, estas posibles sancións terían un factor de arbitrariedade inaceptable nun Estado de Dereito. Dende Boiro Novo estamos de acordo en que se habiliten mecanismos para regular o estacionamento no noso concello, pero eses mecanismos deben seguir os procedementos legais establecidos á hora de aplicarse. Segundo,
A actuación antidemocrática por parte do Goberno non só executa unilateralmente competencias que non son súas, senón que ademais contradía o votado polo órgano competente, xa que trouxo a pleno unha ordenanza na que aparecían estas zonas e non contou co apoio da corporación. Isto é como se o Goberno aprobase unilateralmente uns orzamentos ou un plan xeral de ordenación municipal a pesar do voto en contra do pleno. Unha acción gravísima e dunha falla de democracia que crea un grave precedente na historia desta corporación. Terceiro, por último, indicar que establecer 15 minutos de permanencia en determinados lugares do noso concello, como correos ou supermercados, é claramente insuficiente. E así nos lo teñen manifestado moitos veciños durante estes últimos días. Ademais, tampouco se artellou ningunha medida para paliar os inconvenientes que esta medida ocasiona en aqueles veciños residentes que non dispoñen de plaza de garaxe. Polo anteriormente solicitamos, primeiro, que non se tramiten sancións na zona azul ata que haxa unha ordenanza que a regule e que se tapen as sinais ata que a mesma non entre en vigor. Segundo, que a alcaldía dialogue cos grupos da oposición para aprobar a referida ordenanza municipal o antes posible. Muchas gracias. Primer turno de intervención, señor Rodríguez. Gracias, señor presidente. Bueno, eu o que lles pido que deixen de xogar de unha vez a facer un parque de educación vial en Boiro. Que, de verdade, ou nos facemos accionistas de algunha empresa de sinalización e así sacamos rédito todos os veciños, ou do contrario, entramos un pouco en razón, porque que parece que de pronto, non sei moi ben por que razón, parece que non hai outra cousa que a seguridade viaria, pero vamos, non ben entendida. Porque todos consideramos, en boa lógica, que a seguridade viaria é unha acción que compre levar a cabo por parte das autoridades municipales. O que pasa é que aquí se está sobreactuando, ou ben se está actuando sobre un contexto, sobre un ámbito no que ao mellor se ten máis coñecemento do que o resto dos concelleiros temos. Pero, a ver, deixen xa de tomarnos o pelo, porque ao final un levántase con a dirección en un sentido e deítase coa dirección no contrario. Entón, dito isto, o que me parece lamentable é que cometendo un erro da magnitude do que acaban de cometer aquí, non existindo unha ordenanza, e non só poñendo en marcha as medidas que esa suposta ordenanza regularía, sino que, ademais, eu ás veces creo que soñan co que teñen maioría e con que aproban as cuestións mentras dormen. Pero a realidade non é esa. A realidade é que esta moción foi rexeitada. A pesar de que eu votei a favor. Pero foi rexeitada. Esa é a realidade. Logo, polo tanto, exixes unha responsabilidade institucional no que, ademais de ser vixiantes do cumprimento das normas, teñen que observar vostedes, en primeiro lugar, o seu cumprimento. Non poden adoptar unha medida desta natureza sin o correspondente ou sin a correspondente habilitación dunha ordenanza municipal. Sinceramente, é que nos parece non sei a que me recorda, pero cando foi o tema da praia dos Cans no Piñeirón, sin que se aprobara a medida, se fixo público nas redes sociais e ao día seguinte hubo un conflito na playa. Pido un pouco de responsabilidade. E logo por encima, oiga, equivocarse, como di o aforismo, equivocarse é de humanos, persistir no error é de necios. Porque claro, é que agora acaban de votar en contra de que a moción se traiga aquí con carácter de urxencia. Hombre, é que ten toda a lógica do mundo, porque ademais se poden derivar responsabilidades xurídicas deste tipo de actuacións. E ademais crea indefensión por parte da cidadanía. Están ao servicio dos cidadáns ou están por
tocar as narices, por falar en Román Paladino. Imos a votar a favor da moción, por suposto, nada máis. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor García, ten a palabra. Sí, nós tamén entendemos que esta ordenanza tendría que ser aprobada en sesión plenaria. Teño entendido que se trouxo 2 veces e que se rexeitou, polo tanto non entendemos como se fixo este tema así. Como decía Carlos, xurídicamente isto pode traer consecuencias porque calquer xuez incluso podría considerar prevaricación, porque non sei, o vexo de unha magnitude exagerada, vamos. Nós tamén vamos a votar a favor da moción, Moitas gracias. Señora Torrado, ten a palabra. Bueno, pois... claro, a ver, facer as cousas sin que sexas o órgano competente para facelo non está ben. Eu penso que estamos nun estado democrático de dereito, non? Donde cada órgano ten as súas competencias e tenas que executar no marco que lle corresponde. Ademais, incluso, me parece especialmente grave que, a pesar do voto en contra da Corporación Municipal, donde houbo alegacións veciñais, houbo alegacións de varios grupos políticos, nós mesmos dixemos, nós con que lle dean resposta ás alegacións presentadas pola veciñanza, poderíamos chegar a un consenso no contido da ordenanza, pero non vou ao fondo desa cuestión, non vou, sino que precisamente o que está en este momento en tela de xuicio xa non é a ordenación do tráfico no noso concello, sino o que está ahora en tela de xuicio é que se pasaron por el forro o que lles dixo o pleno, fixeron que lle dou a gana con 5 concelleiros, empezaron a pintar zonas azuis por todos lados, primeiro iban a ser solo nos caixeiros, e ainda din que bueno, claro, o Código de Circulación no seu artigo 93 di, como nós decimos, que a regulación das zonas azuis tense que facer por ordenanza municipal, ten que existir ordenanza municipal. Ahora, despois, claro, eso é o que nos obliga a nós como corporación municipal, que fagamos unha ordenanza municipal que regule as zonas azuis. O alcalde contéstame en medios de comunicación que di, o artigo 54 di, ollo veciños, nós tiñamos uns deberes que facer, que aprobar unha ordenanza municipal, non aprobamos, pero ollo, o artigo 54 di que se non respeten ustedes as señales, aí sí que tracatrá. Hombre, non parece razonable, non? É discrecional, é arbitrario. En que se basean para determinar se é unha sanción grave, leve, moi grave? Onde está regulado toda a normativa administrativa que teñen que aplicar os axentes de seguridade para poder aplicar esta normativa? Claro, ten que existir un régimen sancionador. Ten que existir un régimen sancionador como en todo o ámbito administrativo. Non hai que ser tampouco moi... En que se basean a hora de impoñer unha sanción que importe? El grave, el moi grave, el que le parezca a la gente de turno, que me imagino que non, que incluso é unha inseguridade xurídica tamén para os propios agentes, que se teñen que ver respaldados cunha normativa clara e seria na que atender as súas funcións. Decía, traeremos as veces que faga falta para chegar a un consenso. Bueno, pois, como eran aquí, na acta que acabo de ver, traeríamos ata 20 ou 40 veces se fai falta. Non tardaron nin 20 nin 40 horas en pasarse por el forro o acordo plenario desta corporación municipal e facer o que lles veña en gana. E nós, xa digo, estamos de acordo en que se regule, pero non estamos de acordo en que vostede utilice a competencia
que ten esta corporación municipal, o pleno municipal, o conxunto da corporación municipal. Hai que dar seguridade xurídica aos veciños e ás veciñas a hora de facer algo tan básico como é aparcar nas zonas azuis. Teñen que saber cales son as garantías legais que cubren a súa acción. E iso tense que regular por ordenanza municipal. Por iso traemos esta proposta que quede claro que nós non estamos en contra en particular das zonas azuis, senón que o que pretendemos é que ata que non haxa unha ordenanza fiscal, unha ordenanza municipal que regule o funcionamento desta zona azul, non podemos sancionar aos nosos veciños e as nosas veciñas polo aparcamento nesas zonas. A Corporación Municipal, o alcalde, ten que facer as súas funcións, que é establecer esa normativa base, que despois terán que aplicar aos axentes da autoridade e os veciños terán que acatar aquelas normas que se establezcan, pero tenas que normalizar e facer quen é o órgano competente, que é o Pleno Municipal. Por iso traemos esta moción, non nos dou tempo a traela no ámbito, porque, foi esta cuestión, sobre todo, cando vimos que se espallou por moitas zonas do noso concello e xa nos viñeron queixas de veciños e de veciñas que non sabían a que atense en canto ao funcionamento destes espacios, e por iso traemos ahora, porque evidentemente hai que darlle unha seguridade aos veciños e aos veciñas do noso concello a hora de poder circular libremente e de poder estacionar e de poder saber cales son a normativa que lle é aplicable a hora de ejercer algo tan básico no ámbito da mobilidade urbana como é aparcar nunha zona azul. Moitas gracias, señora Terraza. Señora Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, no BNG tamén imos a votar a favor desta moción. De feito, era un tema que íbamos a tocar hoxe, que non iba a pasar desapercibido, porque teño anotado aquí no apartado de rogos e preguntas, porque precisamente iba a preguntar ao Goberno sobre esta cuestión. E o que quería preguntar eu é que levou ao Goberno unilateralmente, repito, unilateralmente, a implantar estas zonas azuis sen unha normativa que a sustente, cando ademais se estaba negociando a aprobación dunha ordenanza co resto dos grupos da oposición, porque co BNG precisamente estuvose negociando esa ordenanza. Entón, incluso me parece, non sei, unha falta de respeto, unha tomadura de pelo, xa non só á veciñanza, senón a este grupo. De feito, eu cando empecé a ver as sinales polo noso municipio, e dixen, pois será que xa está a ordenanza medianamente para vir a pleno, que xa está negociada, que xa conta co apoio suficiente dos grupos, e entón é para ir concienciando a ciudadanía ou para ir preparando ou da nova situación que vai haber en Boiro. E a miña sorpresa foi cando vin que non, porque nin a ordenanza veu a pleno, nin as sinais se taparon para demostrarlle á veciñanza que ainda non estaban en uso. E claro, a miña sorpresa é que se constata, porque eu tamén iba a preguntar se era certo, se se estaba multando por eso ou non, porque non tiña constancia, non coñezo persoas que as multaran por eso, pero despois das declaracións que fixo o alcalde na prensa, entendo que sí, que se multa. Eu non entendo que se justifiquen esas multas sen unha ordenanza, porque entendo que eso queda de maneira alegal, non está regulado en ningún sitio. Xa digo, era un tema que tiñamos para tratar hoxe aquí en Rogos e Preguntas dende o BNG. Na moción que presenta a compañeira estamos completamente de acordo co que solicitan, cos acordos, que é que non se tramiten as sancións na zona azul ata que non haxa unha ordenanza que regule e que se tapen as sinais ata que a mesma non entre en vigor. E o segundo punto, que a alcaldía dialogue como inicialmente estaba facendo cos grupos da oposición para aprobar a referida ordenanza o antes posible. Evidentemente, pois, tal e como se deron as cousas e as circunstancias, que nos quedamos así un pouco sorprendidos por a actuación deste goberno, pois imos, e polo ben da veciñanza tamén, imos a votar a favor desta moción. Grazas. Moitas gracias. Señor Rieste. Estamos
non ten unha desconsideración grave, moi grave, ante o pleno. É o máximo órgano deste Concello, pero tamén hacia os veciños. Doble, porque se está aplicando unhas bravas, unhas decisións que non están amparadas por a lei, e outra porque se está abusando dos seus dereitos e causando un prejuicio grave, unha seguridade xurídica, distorsións na súa vida, etc. Non podemos axudalo, ningún dos que estamos aquí, señor alcalde, porque isto é moi grave. Non se aproba unha ordenanza municipal, se poñen en práctica actuacións contrarias ás decisións do pleno. Eso podemos chamar ilegalidade, pero Boiro non é o que vostede pensa, señor alcalde. Nin estamos en outra cousa, nin perdonarlle a súa deformación personal, o dixo aquí, eu non sei que pasa cos coloríns, as señales, algúns parecen estandartes, outras, señales de tas, bueno, parece, vamos a ver, eu creo que ten usted un concepto moi reducido do que é Boiro, xa digo, pode ser unha deformación profesional, pero isto é o colmo dos colmos, señor alcalde. Unha persona, para facerse acreedora de que os seus actos son avalados por a oposición e por a maioría do povo, ten que demostrar algo. Uns poden saber máis e outros menos. Pero o respeto á lei, á normativa e á ordenanza é algo que temos que ter todos nós presentes. Eso é gravísimo. Pero claro, moi grave. Para usted non ten sanción. Esa falta de momento. Pero as actuacións das súas decisións sobre os ciudadanos sí teñen sanción. Vamos a ver se o Concello non sale perjudicado tamén do seu erario público, do seu erario. Si se está atentando algo, eu creo que en este tipo de temas de sancións e imposicións, creo que hai algúns exemplos en Oleiros e por aí que eu recordo, que, ojo, señor alcalde, ojo, non nos podemos extralimitar. Os órganos son os órganos. Eu creo que en Boiro houve poucos ou ningún caso de extralimitación por parte dos alcaldes. Eu non sei se é por ignorancia, por incompetencia, por exceso de celo, por deformación profesional, non o sei. Pero o que está claro é que temos que facerlle caso á xente da calle. Porque eu creo que os ampara a normativa. Ou a ausencia de normativa, neste caso, que tamén é normativa. Bueno, eu non teño moito máis que dicir, pero temos que tomar nota. Se que Boiro quer camiñar, temos que tomar nota. Se que teremos ter un goberno estable, que naceu inestable e sigue inestable, temos que tomar nota. Tomar nota porque os veciños nos están mirando. E claro, os veciños teñen sanción, pero tamén teñen outra opción de recuperala, que é nas urnas. A non ser que usted se marche. Porque eu non lle vexo salida. Porque isto é unha parálisis. Escapismo, justificación de todo, alfombras que todo lo tapan, pero os cartos, os presupostos van alá. Os presupostos non se fixaron. Os cartos ingresos. A interventora di que hai cartos. Vostedes din que non, pero eu fime da interventora. Eu fime moito da interventora. Entonces, ustedes teñen que empezar a funcionar. Non se pode vivir así. Isto é moi serio. Eu non recordo o goberno igual, os 2 primeiros anos. En mi vida. Porque
todos os gobernos aprobaron os presupuestos. Todos os gobernos fixeron cousas nos 2 primeiros anos. Moito máis que este goberno. É o peor goberno que temos nos 2 primeiros da historia de Boiro. Algo habrá que dicir. Algo habrá que facer. Non podemos achantar con todo. Non podemos soster mantequilla. Ten que haber algo consistente. Porque non é o goberno que importa. Nin outras cousas. É o pueblo de Boiro que paga os seus impostos, que enche as arcas municipales, que non ten presupuestos, a súa vez se paraliza, non hai xestión, e non se ven repercutido nin en beneficios, nin en obras, nin en servicios novos. Novos, non hai nada. Propuestas, pero se non veñen a presupuestos non se materializan. Si se materializan, se hai capacidade para gestionar os presupuestos. Pero isto pode parecer demoledor, pero é que a realidade é demoledora. É así. É así. Podemos escapar, podemos escondernos debaixo das alfombras, pero está a xente que nos mira, que nos di na calle hai que espabilalos, que non fan nada, que non hai alcalde, que non hai nada. Así, non podemos ser responsables como quere usted, nin axudar ao pueblo de Boiro. Entonces, en esto, poñas as pilas e respete ao pueblo de Boiro en este tema da zona. Moitas gracias, señor Diesta. Señor Rodríguez, segundo turno. Señor García. Vale, señor García. Simplemente, señor presidente, entendemos que sin normativa non se pode sancionar. Moi ben, moitas gracias. Señora Torrado. Bueno, non só non lle chega con usurpar competencias do Pleno, que non lle corresponden, sino que aínda por riba vai en contra do que acordamos na Corporación Municipal. E, ademais, nin sequer quere dar explicacións no primeiro turno de palabra para que, ao mellor, poda haber aquí un diálogo. Nos xa se están agochando no segundo turno, seguro que despois no turno da alcaldía, a saber que conto nos contan, pero o certo é que non temos ordenanza municipal que regule as zonas azuis. Que ademais nos van a decir, no, mira, es que coidado, veciños e veciñas do noso pobo, que como se aparquen vostedes aí, pois van nos sancionar. Aí nós non facemos os nosos deberes, que aprobaron a ordenanza fiscal para poñer en marcha esa zona azul. Aí nós facémolo en contra do que opina o conxunto da Corporación Municipal, porque, ollo, que aquí somos 17 concelleiros. E os 17 concelleiros representamos unha parte da poboación de Boiro. Ustedes son 5. O sea, 5 de 17 determinan unha competencia que lle corresponde aos 17. É que decía Dieste, é que eu nunca vin cousa da maneira. E xa levo algúns anos sendo concelleira, é que non vin a un alcalde que usurpe as competencias do Pleno ao seu beneficio no momento que lle corresponda cando lle dé a gana. E moito máis co voto en contra da Corporación Municipal con 5 concelleiros. É que a verdade, igual que eu decía no punto da modificación de crédito, non pensaba eu estar, que me pidieran aquí, que quixeran a pedirme o voto favorable a un modificado de crédito, un presuposto prorrogado do Partido Popular durante 2 anos, tampouco pensei eu que este alcalde fora usurpar a competencia que me corresponde a min, a Raquel, a Carlos, a Antonio e a todos estes concelleiros que estamos aquí na Corporación Municipal. Igual pensaban que nos íbamos a quedar calados, que non íbamos a dicir nada, que nos iba a gustar os colores azuis, amarelos, vermellos, todos os que están pintados polo noso concello e que non íbamos a sacarlle os colores, pero que o certo é que non somos parvos.
E o que non pode estar usted aquí dicíndonos que iba a falar 40, 20, 40 veces as que fixera falta e que despois faga vostede o que lle dá a gana. E ainda por riba non queira dar explicacións, que teña que esperar ahora ao segundo turno para ver que nadie lle replique a súa contestación, pero que estamos toda a corporación de acordo. Todos os que estamos hoxe aquí sabemos que é imprescindible que unha ordenanza municipal regulen as zonas azuis e que o órgano competente para regular esas zonas azuis é o Pleno Municipal, aínda que vostede se crea que ten maioría absoluta con 5 concelleiros, pero non. A Lei de Bases de Régimen Local deixa claramente estipulado quen é competente para facer cada unha das cousas e usted ten as competencias que lle corresponde como alcalde. E nós temos as competencias que nos corresponde como corporación municipal e queremos exercelas. Porque os veciños e as veciñas do noso pobo nos puxeron aquí para que as exerzamos e para que fiscalicemos a súa actuación de goberno como alcalde. Para iso é para o que estamos aquí. A ver agora que contan no turno. Moitas gracias. Señora Torrado. Señora Suárez, segundo turno. Gracias, señor presidente. Utilizo os turnos de intervención como máis me convén, como facemos cada un de nós. Para falar despois de min ten que ter máis apoios que a min. Eso debería saber vostede porque é vostede moito máis veterana aquí do que son eu. Primeiro, agradecer repito, utilizo os turnos de intervención como máis me convén, evidentemente, como facemos cada un de nós. Ben, primeiro, como digo, agradecer que se presente esta moción porque nos vai a dar oportunidade de poder explicar a toda a xente que nos está a escoitar por que se toman estas medidas. O partido que votou en contra da ordenanza poñendo por diante a alegación de 4 veciños en contra das medidas que se planteaban en esa ordenanza que favorecían o resto de veciños do Concello, preséntanos hoxe que se tapen as sinais. Votaron, e eu advertindo naquel momento, están vostedes poñendo por diante o pensar de 4 veciños en contra de toda a veciñanza do Concello. Non miraron para atrás. E hoxe, que se tapen as sinais. Non as de cedo ao paso, nin as de dirección prohibida, que xa puxemos unhas cuantas, como ben dixo o señor Muñiz, non, as da zona azul. En riba, saen á prensa sin rubor a falar de presión recadatoria por parte do Concello. Sin datos, porque é algo totalmente erróneo. Os datos, desde logo, falan ao noso favor, porque con todas as medidas que levamos tomado dende que somos goberno, a presión recadatoria por multas de tráfico en este Concello é exponencialmente moito máis baixa e os veciños sábeno perfectamente, porque non lo din todos os días. A apertura de aparcadoiros disuasorios, a apertura do aparcadoiro da Negral, quitar os coches da calle ancha, os aparcabicis que impiden tamén a presencia de algúns coches en algunhas isletas que antes servían para que se parasen os veciños temporalmente e entonces os sancionaban por eso. Todo eso axudou a que a presión recadatoria das multas de tráfico dentro do ámbito do casco urbano sexa hoxe, repito, exponencialmente moito menor que antes de que nós entrásemos aquí. Teñen os comerciantes contentos, desde logo, con esas declaracións en prensa, sin ningún tipo de fundamento. Eu non sei se gobernamos o mismo pobo. A min o que me din os veciños é que agora teñen para elegir onde queren aparcar, teñen a praza de 15 minutos, que hai alguén que lle sobran 10 desos 15, hai a quen lle sobran 10 dos 15 para facer o recado que teñen que facer, porque están estratégicamente situadas para facer determinadas accións,
teñen a de 2 horas, pois se teñen que levar a cabo unha labor distinta, unha labor máis administrativa, máis que lle vai a levar máis tempo, e teñen as de toda a vida que poden aparcar o tempo que queiran. Iso é o que se pretende, ordenar o casco para facilitarlle a vida aos veciños. E a nós, desde lá, o que nos están a trasladar é que están de acordo cas medidas que se están a tomar e que lle está a facilitar o día a día a hora de coller o coche, vir o casco urbano e facer os recados que teñan que facer. Medidas de seguridade vial, señor Muñiz, tomaremos as que consideremos oportunas para en beneficio da veciñanza e en beneficio dos comerciantes e en beneficio de todos os veciños que o que se pretende é facilitarlle a vida. Moitas gracias. Señor Cía, este segundo turno. Vale, moi ben. Pois agora toca a min. Por primeira vez en 2 anos. Bueno, inseguridade xurídica non hai. Vale. Gracias a Dios temos un Reglamento General de Circulación que regula a señal de estacionamiento limitado. Vale. E tamén temos un Reglamento de Procedimento Sancionador. Por favor, estou falando. Bien. Entonces, sí é verdad que o artículo 93 do Reglamento General de Circulación di que a parada de estacionamento en vías urbanas hai que regular mediante ordenanza municipal. Isto non quer dicir que teñamos que ter obligatoriamente unha ordenanza municipal. Por qué? Porque para eso as cargas e descargas tamén había unha inseguridade xurídica. Están aí desde fai moitísimos anos as paradas de bus, as paradas de taxis, etcétera, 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 etcétera. Bien. Por que se tomou esta determinación? Bueno, pois porque nós non somos capaces de estar quietos. Queremos mirar polos veciños e quixemos adiantarnos un pouquiño aos acontecimentos e pois, a petición que estaban facendo os comerciantes pois era neste sentido. E non é intención deste goberno usurpar o voto do pleno. Mire, por un lado, inseguridade xurídica non existe, vale? Cando puxemos isto en marcha, pois o que se está facendo é informando, vale, aqueles vehículos, bueno, aqueles usuarios, vehículos que pasan dos 15 minutos que están cometendo unha infracción, pero non se estaba sancionando. Foi un guardia que, bueno, veu que levaban aí toda a mañán e tomou a determinación de sancionar 2 multas por un guardia, cando se dixo que durante unha temporada pois, se iba a informar e, bueno, e facer de pedagogía. Mire, noutros concellos xa funcionan estes sistemas e hai o que chaman as paradas express, que son paradas de 15 minutos, como moito 20 minutos, vale, porque son para aqueles sitios concretos donde paramos, oye, señor guardia, mira que foi coller aí, foron 5 minutos, bueno, pois para esas paradas, para estancos, para coller o tabaco, quioscos para coller o periódico, nas panaderías para coller o pan, para ir a sellar a primitiva. Esos son aí onde están as paradas de 15 minutos, estacionamento express, e funcionan en todos lados, funcionan moi ben. E despois hai o estacionamento limitado de 2 horas, porque xa é para un sitio pois, onde os trámites, onde as compras son máis grandes. Por exemplo, aquí en Boiro se puxeron diante do edificio Probón, na Avenida Constitución, a de 2 horas. ¿Sí? Por qué? Porque aí hai 18 estacionamientos e a gran maioría quedaban usurpadas polos dos bancos, dende primeira hora hasta a noite. Vale? Pero, mire, o de 2 horas xa o moto Partido Popular na Rúa Vimieiro, xa fai anos. Tamén hai unha inseguridade xurídica. Mire, despois nos achaca de afán recaudatorio. Eu acabo de dicir ao meu compañeiro, hai que ver os datos. E dende que leva este goberno, a recaudación en sancións se veu disminuída. E non porque os guardias non traballan, non, porque eliminamos os puntos conflictivos onde estaban as sancións. Para iso, a Policía Local está facendo un bo traballo. Mire, por que hai menos sancións? E por que se regulou o estacionamento en Boiro? Porque agora podemos presumir de que hai aparcamento en Boiro. Porque aumentamos as plazas de estacionamento. Desde que este goberno está aquí, mira, se ganaron 80 plazas na zona da Avenida Constitución, na zona norte, onde estaban os camións, 80 plazas. Se abreu o parque da Boqueira, 60 plazas. Se abreu un parque na Plaza de Mancomunidade, 120 plazas. Se habilitaron máis plazas na Rúa Vimieiro. Se habilitaron máis plazas na Avenida Barraña estes días, 3 ou 4, pero se habilitaron.
Dices, fíjase, tome nota cantas plazas se habilitaron. Mire, despois o que lle fai gracia ao señor Dieste, esos ferros de coloríns que para estacionar as bicicletas, que están estacionando as bicicletas, bueno, pois eso, o que evitan son sancións, porque non se colocaron de calquer xeito e o tuntún, non, se colocaron aqueles sitios donde estacionaban os vehículos encima das isletas, en cruces sin visibilidade, e a xente estacionaba igual. E sabes que facían os guardias? Sancionaban. Ora, como hai un elemento físico que o impide, sabe que fan os vehículos? Non estacionan. Que ganamos? Seguridade, porque non hai falta de visibilidade. E aínda por riba lle deixamos estacionar as bicicletas, que non tiñan ningún lugar. Igual que as motos se reían, mi madre, cantas estacionamentos de motos, pois vayan a mirar como están estacionadas as motos. Entón, por un lado, se aumentaron as plazas de estacionamiento. Segundo, se eliminaron puntos de sancións. Bien, e de esos sitios onde se colocaron as zonas express, están falados cos comerciantes. Os comerciantes están encantados. Están encantados. Usted fíjese onde están colocadas. E non só os comerciantes. O que dicía o teniente alcalde. Eu non sei se debemos de vivir nun pueblo totalmente diferente, porque a nós nos están dando os parabéns. Entón, non intentemos engañar os ciudadanos de Boiro. Que hai que aprobar unha ordenanza? Pois claro que vamos a aprobar unha ordenanza. Que agora que é necesaria? Non é necesaria. Vale? Non hai inseguridade xurídica. Entón, bueno, non queiran engañar os ciudadanos. Pasamos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Muy bien. Queda aprobado. Ruegos y preguntas. Gracias, señor. Escóitaseme. Ahora. Sí? Ben. Teño varios rogos. O primeiro deles, bueno, xa é reiterado. A lingua é cultura, pero non é cultura só o 17 de maio, cando facemos a romería no Pazo de Goiáns. A lingua é cultura ou debera selo todo o ano. Eu xa non lle pido a este goberno, non lle rogo que respete a lei de normalización lingüística, pero sí que respete, pois, polo menos o acordo plenario despois de aprobar a moción no último pleno de normalización lingüística. Digo isto porque volven a proliferar sinais que non están na nosa lingua. En algúns bares vin co logo do Concello o cartelito de que non se poden usar determinadas mesas co regulamento da Xunta tamén non está na nosa lingua. E entón rogo que, por favor, se respete o acordo plenario que se adoptou no último pleno cando se aprobou a moción neste sentido, de que a administración local potencie o uso da lingua galega. E outro rogo que teño é que, por favor, xa que vexo nas redes sociais e polo Facebook que se fai propaganda ou que se informa de que os operarios cando van limpar os parques infantiles pois que xa toman nota dos desperfectos que hai para arranxalos tal, pois tamén rogo que se arranxen os parques infantiles que teñen desperfectos. Non me estou referindo só ao que saliu agora nos últimos tempos, que é o de Escarabote, que xa presentei un escrito e xa tuve en resposta, todo hai que dicilo por parte do goberno, e xa sei polo que se está retardando o arranxo, senón tamén que me refiro aos que levan meses e incluso anos en mal estado, como é o do Soltiño. No de Cespón hai un columpio que falta meses e meses, e os aparatos estes, os subibaixes estes, non teñen o soporte para que os rapaces poidan poñer os pés, e rogo que se faga un inventario dos desperfectos que teñe cada parque infantil ubicado no noso concello e que se arranxen canto antes, porque ademais necesítanse que os parques infantiles estén en boas condicións, agora que polo tema COVID mellor é que se separe xente, que se reparta, que non que este concentrado nun parque que está todo bonito e arranxado no centro de Boiro e que únicamente se dispoña en boas condicións de un ou de dous, senón que todos e cada un deben estar en bo estado.
Entón, rogo que, por favor, se arranxen canto antes. E outro rogo é dun escrito que presentei fai 3 meses, que se me dixo hai aproximadamente 2 meses que o ian arranxar porque era algo que se arranxaba moi rápido, e é o tema referente á Marquesina convivindo co vertedoiro de lixo, cos contenedores do lixo que hai na zona de Güeiros. Ali dixéronme que era unha obra que se facía relativamente fácil, hai unha marquesina en mal estado que é de latón, está oxidada, supón un perigo para os rapaces escolares que esperan ali o autobús, pero ademais ten os contenedores do lixo pegados, con basura, eso parece un vertedero incontrolado de basura, co que os escolares teñen que convivir, e non me parece xusto, penso que é algo que se debe de facer canto antes, aínda que non este no centro de Boiro. Fastídiame este tema porque sei, por o escrito que presentou o BNG, que é un tema do que o Goberno ten coñecemento. E agora, dos que ao mellor non saben, pois vou a dar conta tamén. Hai unha marquesina no Enseño que haberá aproximadamente unha semana ou 10 días tamén en Enseño. Non sei se impactou algún vehículo contra ela ou así, que tamén está rota, e desa ao mellor non teñen conocimento, entón tamén rogo que reparen o que cambien. Moitas gracias. Señora Torrado. Eu tamén traía o do Parque de Escarabote, porque incluso estaban os nenos, tiñades marcado para que non pasaran polas zonas, pero evidentemente ponlle unha cinta aos nenos de obra e evidentemente rompenna e como non, estamos xusto no tempo, levan tanto tempo encerrados nas súas casas que agora que ven o bo tempo, pois que menos que teros en condicións os parques infantís. Estamos o columpio, falta un elemento no dos que están colocados no chan, un balancín destes, están rotos os tobogáns de baixada, que ademais é moi perigoso, polo menos a face de algo, porque evidentemente é unha zona onde van con forza e pódense cortar e facerse daño. Entón, polo menos o columpio leva máis de 3 meses. E as outras zonas, mínimo 3 meses levan sin actuar en elas, e que menos que ter unha cousa en que este en condicións de seguridade para os nenos do noso concello, en particular de Escarabote. Outra cuestión, teño, que ademais o coñeces ben, Luís, porque o día que vin a presentar, mira que poucas veces podo vir eu ao concello presencialmente a facer unha gestión. Estou pendiente dese informe urbanístico relativo á seguridade, se se cumplen as medidas de seguridade no Parque Infantil de Sandrenzo, da Tirolina, presentado o día 17 de marzo, e mesmo cho entreguei na man, porque xusto coincide que foi o único día que podo vir eu pola mañá aquí. Ainda estou pendiente de que se me informe se cumple ou non cumple coa normativa tirolina, por parte, ademais, do informe técnico. E, por último, na corta que se está facendo na finca de Joiáns, vimos que maioritariamente son eucaliptos o que se está cortando. Entendo que a continuación se fará unha repoboación, pero a nós, evidentemente con árbores autóctonos e que enriquezcan o valor paisaxístico da zona, pero a nós nos xurden bastantes dudas. Se fixo un estudio en relación en concreto, non nos parece que a época do ano sea máis correcta para poder facer este tipo de corta, porque eu non son moi experta, pero parece ser que, cando é a Candeloria, precisamente cando os paxariños aniñan, entón eu non sei se fixo algún tipo de estudio previo, se non se podía escoller outra época do ano para poder facer este tipo de corta, e cales son os proxectos que ten de repoboación por parte do Goberno para poñer en valor esa zona. Foi vos algún árbore no medio, porque estamos un pouco algún árbore no medio que sí que tiña bastante riqueza medioambiental, pero maioritariamente son eucaliptos.
pero nos preocupa esta cuestión de se fixo algún tipo de estudio en relación a fauna que hai na finca, porque evidentemente tamén é outra riqueza, neste caso natural, que se debe de protexer. Señor Biasca. Rogo que se abra canto antes a piscina municipal, canto antes se poda. Cal é o estado de situación da piscina municipal en estes momentos para poder abrirla rápido? Espera. Despois, en canto ao Río de Beas, que é chamativo, bueno, eu creo que se podía cortar un poquinho menos. Se sabemos que hai ali un regato que chaman o regato do Sequelo, onde entra Aguas de Galicia, que ten que ter unha fauna sen salgueiros, además unha flora sen salgueiros e outra que hai que proteger. Onde se fixo un estudio forestal por un técnico para facer esta actuación, que é lógico que se faga no seu momento. E, bueno, hai acacias, a parte de eucaliptos, pero non unha acacia. Non sei se é protegido ou non, pero, bueno, tendo a consideración de que hai un regato ali, eso, calquera regato, Aguas de Galicia, medio ambiente, etcétera, etcétera. Rógolle que non faga as bicicletas transparentes, nin as motos, porque se ali impiden a visibilidade dos coches, tamén impiden o resto, nada máis. Sí, bueno, un robo e unha pregunta. A pregunta ten que ver con cal é a razón pola que un acordo que non se adopta no pleno se executa e un acordo que se adopta no pleno non se executa. Estou me referindo a un acordo plenario que non recordo agora exactamente se foi por unanimidade, pero hasta casi creo que sí, na que se solicitaba ou se pedía que se abriran os baños públicos. Foi ICB, concretamente, o señor Velo, creo que no seu último pleno, que presentou a moción, e unha moción que se aprobou. Logo, preguntamos cal é a razón pola que siguen a estar pechados. Bueno, non sei se será COVID tamén. Por outra parte, a relación ca tala efectuada na Torre de Boiáns, bueno, o primeiro que temos que decir é que o lamentamos profundísimamente. Creemos que é un error enorme. Enorme do que non sabemos cal é a xustificación. Supoño que non será a de eliminar especies non autóctonas, porque entonces non vai quedar títire con cabeza, porque o piñeiro, o Pinus pinaster, non é unha especie autóctona, non é o bosque atlántico. E aí se talaron fundamentalmente acacias. Se talaron fundamentalmente acacias. E se talaron algúns eucaliptos, pero en calquer caso se talaron árboles de gran porte, se talou un bosque de unha finca protegida que ten este estatus desde hai anos, e, por lo tanto, en base a isto, o que pedimos non é que se justifique a intervención, porque, sinceramente, nos parece absolutamente injustificable. O que pedimos é que se nos presente permiso de patrimonio, permiso de Aguas de Galicia, informe medioambiental, informe técnico forestal e todo o relativo á contratación da tala e da venta da madeira. Gracias. Sí, eu quería facer tamén un rogo e unha pregunta. O rogo é que se lle pasen as revisións a todos os dispositivos antiincendios e os extintores dos distintos edificios públicos.
E a pregunta é, por que están sin pasar desde setembro de 2019? Acabamos de ter agora unha desgracia moi grande na factoría de Gealsa e, hombre, si por falta de mantenimiento e si por falta de verificar estos dispositivos temos unha desgracia, vamos, nada máis. Moitas gracias. Muchas gracias. Esa es la primera pregunta. A ver si tengo suerte y no le pasa como al COVID también. Y la segunda pregunta es sobre esa seguridad jurídica que hablaba el señor alcalde, sobre la zona azul. Como no está regulada la ordenanza y cuando alguien aparca en la zona azul no hay regulación para, por ejemplo, muy típico, el disco ese de hora de llegada y salida, ¿cómo se regulan los 15 minutos? ¿Hay un guardia para cada plaza? ¿Son 15 minutos que tiene uno asignado al día? ¿O simplemente se abusa de la presunción de veracidad? Muchas gracias. ¿Algo más? Muy bien, damos por finalizado. Muchas gracias.